Bueno, casi con puntualidade británica, como se diría, non? Podemos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación, xa neste réxime de verán, por lo tanto, ás 21 horas. Comezamos cos asuntos que constan no orde do día. O primeiro, que a aprobación si procede da acta número 6, correspondente á sesión ordinaria do pasado 5 de maio. Alguna cuestión que comentar en relación con esta acta? Procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 2. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación si procede da declaración de caducidade do procedemento de resolución contractual e prescripción da acción con arquivo de actuación fronte a Estrumaer e modificación de finalidade do PPS, Patrimonio Público do Solo. Este expediente 1425/2023. Este asunto quedou ultimado xa despois da convocatoria da correspondente comisión informativa, logo que xa se convotou con motivo da celebración da mesma, e, polo tanto, procede para o seu debate na sesión plenaria proceder, en este caso, a ratificar a súa inclusión. Se hai alguna cuestión que comentar en relación coa ratificación, en primeiro lugar procedemos a ratificala, posteriormente entramos no seu tratamento. Votos a favor da ratificación? Entramos agora no debate do asunto. Hai unha proposta de alcaldía, pois, bueno, dunha parte importante de antecedentes. Temos un ditamen da comisión, non temos ditamen, perdón, é certo. En todo caso, despois, como digo, desa parte longa de antecedentes, porque este asunto nace aló polo ano 2005, e tuvo varias etapas, ese itinerario de prácticamente 20 anos, escasamente 20 anos, e o que procede, neste caso, é resolver unha situación que leva paralizada desde o ano 2010, que son os últimos trámites que constan nese procedimento, nese expediente tamén que se iniciou con motivo dun acordo plenario que delegou, neste caso, na alcaldía, a tramitación tamén da resolución do contrato por mutuo acordo coa empresa contratista Estrumaer, que tiña ese proxecto de obra que consistía no traslado e rehabilitación da antiga nave Masó. Nesa parte, como digo, de antecedentes se explica con detalle cada un dos pasos que se deron, cada un dos trámites que se levaron a cabo nos diferentes procedementos administrativos. Certo é que desde o ano 2010, este procedimento está parado, coincide cos anos de crise, cos anos de concurso de acreedores tamén das diversas empresas que en ese momento, con motivo da crise, tiveron algunhas que pechar e outras tamén que resolver determinadas fases concursais. Mais recentemente, desde fai varios anos, intentou tamén que se movese este asunto por parte dos departamentos de Secretaría e Intervención, sin que por parte da alcaldía se conseguise, en este caso, avanzar nesa tramitación. Xa máis recentemente, coa incorporación tamén das novas habilitadas, e un dos asuntos que levaban aí demasiado tempo parado, bueno, conseguimos avanzar, conseguimos completar ese traballo preparatorio tamén, primeiro aclaratorio e posteriormente preparatorio, para que hoxe poidamos, en este caso, someter a consideración do plenario que ese contrato, que, como digo, está paralizado prácticamente desde o ano 2007, que se iniciou ese expediente de resolución por mutuo acordo no ano 2008, poidamos declararlo ese contrato caducado, que a acción, neste caso de reclamación, que pudese haber entre as partes tamén prescrita, e que ese patrimonio público do solo, que no seu momento se monetarizou, e creo que ascendía algo así, o aproveitamento en torno a 629.000 euros, algo máis, que, con motivo do que foron as dúas primeiras anualidades dese contrato de obra, quedou minorado a algo máis de 570.000 euros, que podamos destinalos aos fins que prevé, en este caso, a propia Lei do Solo de Galicia. Por lo tanto, o acordo vai en ese sentido. Dou, en todo caso, lectura xa de forma detallada, literal, en este caso, que son as propostas de acordo. O primeiro dos acordos sería declarar a caducidade do procedemento de resolución por mutuo acordo, acordo do contrato de obras con Estrumaer S.A. asinado o 6/7 de 2005, denominado Traslado e Restauración da antiga nave Masó,
adxudicado por acordo plenario o 12/1 de 2005. Segundo, declarar prescrita a dita acción de resolución contractual fronte a Estrumaer S.A. e arquivar as actuacións administrativas. Terceiro, modificar a finalidade do correspondente crédito do patrimonio público do solo para que, en vez de estar afecto ao traslado e restauración da antiga nave Masó, queda afecto a calquera dos destinos do PPS permitidos polo artigo 134 da Lei do Solo de Galicia. Nomeadamente, aí aparece xa tamén cada un dos supostos, sería a construcción de vivendas suxeitas a algún réxime de protección pública, actuacións públicas de interese social e as vinculadas á propia planificación e xestión urbanística, en especial ao pago en especie mediante permuta dos terreos destinados a sistemas xerais e locais de dotacións públicas, ou a gasto de reloxamento e retorno e pago de indemnizacións ou prezos xustos por actuacións urbanísticas. C. Conservación e mellora do medio ambiente, do medio rural e do patrimonio cultural construído. D. Creación de solo para o exercicio de actividades empresariais compatibles co desenvolvemento sostible. E. Conservación, xestión e ampliación do patrimonio público do solo. E F. Aquelas outras finalidades previstas na legislación vixente. Cuarto, dar conta a Secretaría de Intervención para o seu coñecemento aos efectos oportunos de reflectir os previos acordos no rexistro do patrimonio municipal do solo e na contabilidade municipal. E quinto, notificar este acordo a Estrumaer S.A. En principio, o expediente conta, por suposto, cos informes tanto de intervención como de Secretaría. Isto sometemos, por lo tanto, a debate. Abrimos unha primeira quenda de intervencións, se procede. Elena. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, a verdade é que resulta bastante paradóxico non estar votando a urxencia para tratar este asunto cando, como ben dio o alcalde, un asunto xa do 2010 e xa firmado non o que era no seu momento ese convenio e a posibilidade de poder levar a cabo non ese proxecto que había naquel momento, que era de crear, de ter aí a nave acristalada, aproveitando os pilares da antiga nave cando se fixo a obra de urbanización Masó. Estaba claro que en todo isto iba a pasar. O que non se entende é que se deixase pasar tanto tempo para chegar a este punto, sobre todo cando o Bloque xa naquel momento, cando gobernaba o Partido Popular, sempre manifestou o seu posicionamento en contra, non solamente para a construcción da nave, sino para o que era toda a urbanización de Masó. Nada lles gustaba, nada lles servía, e entón, estes, como podíamos decir, daqueles polvos, estes lodos, é dicir, sorprendente non é, o que se sorprende é que se deixen pasar casi 20 anos, é dicir, 18 anos, desde que se tramita este expediente, sobre todo cando no 2010 parece que se retoma, se sai unha proposta e se deixa aí novamente no olvido, e agora, precisamente agora, chegan as presas e se trae aquí por urxencia. Nós, por suposto, sempre decimos que as urxencias, e entendemos que haxa que traer ao pleno moitas veces temas por urxente. Isto, dende logo, se podría justificar un xeito ou outro, pero non vamos a ser nós tampouco os que vayamos a poñer as pedras no camiño. Nos o que sí vamos a votar en contra, por suposto, é dicir, era un proxecto do Partido Popular, lamentamos que ao final que non se pudese levar a cabo, tal e como está, e sobre todo, tamén surge un pouco de risa os motivos polos que justificáveis que non se pode facer, é dicir, os sobrecostes do mantemento, é dicir, pensar que calquera instalación municipal vai a ter un sobrecoste, falar de que unha nave acristalada supón ruídos polo tema do autismo, é dicir, tanto nunha nave como nunha carpa, como a moitísimas, incluso no propio centro social, é dicir, cando hai unha actuación dunha banda de gaitas no centro social, é dicir, creo que é bastante tamén, moitas veces, se non ten un bo sonido, tamén pode tamén dificultar. Despois, que se o tema é horizontal, que non se pode colocar un árbol do Nadal aí, é dicir,
son un pouco os argumentos e tratar de querer justificar o injustificable. Creo que o mellor sería poñer que non que seguistes adiante con este proxecto, porque non o apoyastes desde ningún momento, pero non intentar buscar aí excusas de mal pagador para ao final decir que si pola crisis ou polos costes que non se vai a poder levar a cabo, non se levou a cabo xa no seu momento este proxecto. Nos, desde logo, como partido, e eu, en este caso, a nivel persoal, porque naquel momento, xa anteriormente, pero no momento que tamén fun alcaldesa e que me tocou tamén firmar este expediente, lamento, como non podía ser de outro xeito, que esta obra ou este proxecto non se pudese culminar ou consolidar, porque creo que nos faría tamén diferentes e que sería algo que sí que se podería aproveitar, e sobre todo cando estamos falando de que aquí que non temos tampouco un espacio que nos permita, cando non hai moi bo tempo, de poder facer actividades ao aire libre e poder telas nun sitio semicuberto. Pero nos imos votar en contra, nada máis. Algo de intervención máis? Xosé Leal. Ben, boa tarde a todos e a todas. A verdade é que isto é memoria histórica da pura e da dura. Volvemos aos tempos de defender unha proposta e de dicindo que o bloque eran os do non. Como cambiaron as cousas, que agora é o bloque o do sí e é o PP o do non. O bloque, o que estaba en contra da urbanización Masó, estaba en contra de que non se respetasen os dereitos do Concello como organismo público. Iso é do único do que estivo en contra o bloque antes e agora. E se temos que batallar con frigoríficos do Morrazo ou coa Xunta, mira que ben traído este tema, coa parte tamén que nos corresponde a nos de Chan, por esa obra faraónica da Xunta do ampliación do museo ocupando terreos municipais, pois o faremos e o seguiremos facendo, porque ao final esta urbanización dá para moito e dá para mostrar as caras de todos e de cada un. O bloque, cando lle tocou xestionar a cuestión desta subvención, a xestionou como puido e con valentía e, sobre todo, con rigor. O rigor igual non foi, xa ter gastado os cartos que daban por esta urbanización, xa ter gastado antes de facer a urbanización. Iso sí que non era moito rigor. Entón, iso sí que é preocupante, se queremos mirar cara atrás. Eu creo que isto iba a ser un asunto totalmente de trámite, aseguro, a verdade que lle comentei ao alcalde que non tiña pensado intervir, pero, despois de escutar a voceira do PP tirar dese pasado que moitas veces lle bota en cara ao alcalde que o recorde, parece que agora quere recordalo, pois nos trae, digamos, diferentes visións do que foi a urbanización Masó, pero, unha urbanización que, dende que está gobernando o BNG, se vai mellorando, se ten mellorado, e na que nós non somos do non de para nada, nós somos de que os terreos que gañamos con esa urbanización, de que son do Concello, non son da Xunta de Galiza. Nós non regalamos terreos así como así, ou tanto está de moda ahora das ocupacións, tampouco defendemos as ocupacións. Mire que contradictorio, uns ocupan e outros pedindo que se desocupe. Entón, eu por darlle trámite a isto, pensei que non iba a haber debate ningún, realmente agradecer aos habilitados, as habilitadas, en este caso, a dúas mulleres valentes que se atreveron con un expediente engorroso, porque a realidade é que este expediente non se dou trámite antes, pois porque era un marrón facer esta rescisión deste contrato, e máis cunha empresa que nesa época entrou en concursar e despois desapareceu, e agradecer, e dende aquí o vou a decir agora, e o vou a decir con calquera dos puntos que tratemos hoxe, inda que sexan de urxencia, porque hai un gran traballo destas dúas mulleres que os están aquí, como dunha terceira muller, por falar das habilitadas, pero tamén das persoas que as sustituen, que lo teñen que sustituílas, e xa vostede sabe polo que o digo, que tamén fan un traballo importante e son valentes para unha cousa fundamental, para defender o interés público, que é para o que estamos aquí votando a favor de desestimar e que este contrato finalice dunha vez.
Alguna intervención máis? Sí, Elena. Bueno, como xa fixo na comisión informativa, non lle vou a permitir que vostede este cuestionando o traballo que se eu me meto co traballo dos habilitados ou co traballo que fan os funcionarios neste Concello. Xa lle dixen outro día na comisión informativa, porque cuestionei o tema dos informes, que aquí volvo a reiterar, xa de que vostede o trae a colación, entendes? Que non pode un auxiliar administrativo firmar unha interventora accidental, e vostede o sabe perfectamente, por moita autorización que teña da Xunta de Galicia, porque non está, legalmente non está capacitada, non ten os coñecementos. E me parece unha responsabilidade, o mellor pola vosa parte, que estedes permitindo ese tipo de actuacións e de intentar, que os funcionarios que firmen este tipo de informes de control financiero, é dicir, todas estas cousas. E en este expediente exactamente igual. E para iso non estou cuestionando para nada o traballo dos habilitados ni de ningún funcionario municipal. Nunca o fixen, e non vou a facer agora, ni na oposición, ni no goberno. E tampouco lle vou a permitir que este continuamente, cada vez que se cuestiona algo dun informe ou se dice algo dun informe, que se os habilitados, que se traballan, creo que ningún dos que estamos aquí cuestionamos e pusemos nunca ningunha dúbida de que os habilitados que traballan, sesa quen sesa. Eu aquí non veño a poñerlle medallas a ninguén, falo en conxunto, entende? E se a vostede lle parece que un auxiliar administrativo pode firmar, eu lle digo que non, poder non pode. Vostedes tiran para adiante e nada máis. Pero que, dende logo, que é unha irresponsabilidade, sí, porque nunca pasa nada hasta que un día pasa. Nunca pasa nada hasta que un día pasa. E claro, os informes sí están firmados. Firmados por quen? Ten coñecementos para que se firme un informe de un control financiero, de estabilidade? Non, non o ten. Por moito será... Eu non poño en dúbida a súa capacidade, non. Pero que non ten os estudios, non pode firmar. Porque entón, apaga e vámonos. Cerramos o Concello e aquí, pois mandades vos a... Porque se vos podedes facer e desfacer ao vos antollo, hai un servizo de colaboración na Diputación de Pontevedra, de asesoramento xurídico. Se non están os técnicos, os habilitados, e fai falta, pois se pode recurrir aí, como creo que xa se fixo en algunha ocasión. Entón non me veña vostede a botar en cara que se eu digo que se os funcionarios eu deixo de decir. Que lle quede ben clariño, nada máis. Pero en todo caso, un informe xurídico da señora secretaria do Concello. Iso que vaya por diante, non? E informes anteriores tamén os hai. Eu, sinceramente, igual que expuso antes o Seleal, pensei que non iba a ter o atrevimento xa non a manifestar unha postura en contra, sin tan siquiera levantar o polvo deste expediente. Eu creo que se vostede fora suficientemente sensata, non entraría a revisar os antecedentes e o que foi a tramitación deste expediente, desta obra. Porque o mellor que se toparía como consecuencia desa revisión é a cantidad, en este caso, xa non vou dicir de errores, senón de negligencias que se cometeron nese expediente de contratación. Empezando porque se contratou unha obra que nunca se chegou a formalizar a acta de comprobación de replanteo. Se liquidaron 2 anualidades da subvención, a 2005 e a 2006, cando teóricamente esa acta non estaba nin asinada, por lo tanto o prazo de inicio da obra non empezara, sobre un proxecto técnico que nin se aprobou. Hai un proxecto técnico que figura por aí como un documento que nunca foi aprobado por ningún órgano municipal. Por lo tanto, eu creo que debería ser un pouco máis reflexiva e ser un pouco máis sensata e non querer, en este caso, cuestionar que con este trámite que estamos levando a cabo estamos resolvendo unha situación que vostede creou. Se non, explíqueme como se poden adxudicar unhas obras sin proxecto, como se poden justificar 2 anualidades, en este caso, con cargo a esas subvencións e tamén o patrimonio municipal do solo, sin que esa obra iniciara o seu prazo, porque non estaba nin asinada a acta de comprobación de replanteo. Mire, e vostede sabe, porque a alcaldesa, a principios do ano 2007, o que aquí, en este caso, ocupa o cargo do alcalde, xa lle preguntou a vostede en este plenario que pasaba con aquela obra, que teóricamente comezara no ano 2005, estábamos a poucos meses de finalizar, en este caso, a terceira anualidade, por lo tanto, a última. Estábamos, creo que alá polo mes de febreiro, marzo aproximadamente, e nin se iniciaran as obras. Pero xa se justificaran 2 anualidades, firmadas por vostede, pagadas por vostede, como sabe. Bueno,
Claro. E, en principio, están aí as actas, en este caso que se poden ver, deron garantías de que esa obra se iba a rematar. O prezo dese contrato sabe cal era, verdad? En torno a 855.000 euros aproximadamente, ese contrato. E vostede sabe, porque hai correos electrónicos recibidos polo arquitecto municipal por parte da empresa contratista que decía que non iba a empezar a obra, se non se lle recoñecía xa, antes de empezar, un incremento do prezo de contrato para situarlo en máis de 1.100.000 euros, tamén o sabe, porque seguro que lle comentar. Eso que vostede quere vender como esa gran obra, en este caso, que se iba a financiar, teóricamente, co que era o resultado da monetarización do patrimonio público do solo, 10%, do cuarteirón Masó, que ascendeu a algo así como 629.000 euros aproximadamente, se non me falla a memoria, se non pido disculpas, pero por aí debía andar, non? Dos que quedan a día de hoxe, 570. A diferencia son as que se utilizaron para aportar a parte municipal desas dúas primeiras anualidades. E, ademais, sabe que co goberno do ano 2007 os prazos eran improrrogables. En outubro do ano 2007 xa non é que tiñamos que ter iniciado a obra, é que tiña que estar totalmente terminada. E a responsabilidade de que non se asinara ata de comprobación de replanteo tal como consta nos informes xurídicos era do Concello, por non instar no ano 2005 a que se asinase esa acta de comprobación do replanteo. Por lo tanto, era nosa responsabilidade. Iso que tenía que estar dicindo vostede, e non dicindo que o BNG, mire, o BNG pode ter unha postura cando está na oposición. Claro que sí. Como tivemos tamén, como vostede sabe, sendo alcaldesa, cando otorgou unha licencia tamén para unha discoteca no parque empresarial. Acordarás? O único grupo que votou en contra desa licencia foi o noso. E sabe que, desde o goberno, tivemos que defender a validez desa licencia, cando foi recurrida. Finalmente foi anulada esa licencia, como sabe. E aquí igual, claro que estábamos en contra, porque había unha ordenación urbana, un convenio urbanístico anterior que era infinitamente mellor para os intereses do Concello que o que vostedes asinaron con Cuarteirón e Masó tamén no ano 2002-2003, finais de 2002 seguramente. Infinitamente mellor. Entre outras razóns, ese edificio que temos aí, onde está esa glicina maravillosa, esa bugambilla, ese era un edificio sociocultural, mellor dito, unha parcela, un solar tamén para o Concello. Desapareceu. Igual que desapareceu unha parte da edificabilidade que estaba asignada tamén para ampliación do Museo Masó, a pesar do cal o Concello, a través dese novo convenio, tivo a posibilidade de ceder tamén para a ampliación do Museo Masó un solar e unha edificabilidade de algo así como 3.600, 3.700 metros cuadrados de edificabilidade. Pero claro que era mellor. Ese novo convenio supuso mover a chimenea 20 ou 25 metros do seu lugar originario. Para que? Para ter que manter esa estrutura aí, porque senón pode irse nos abaixo, por exemplo. Eso é o seu legado. E non quere falar disso, quere falar de que o BNG estaba en contra. Claro, como non vamos a estar en contra? Claro. Pero mire, no ano 2003, como alcalde, o primeiro que obtuvo unha subvención da Dirección Xeral de Comercio para ese proxecto desa nave foi o alcalde actual. E sabe cal foi o importe, verdad? 300.000 euros, que se perdeu porque non contratou obra ese ano, verdad? E que vostede pideu na seguinte convocatoria tuvo unha subvención de 242.000 euros tamén. Eso ten que dicirlo, non que o BNG estaba en contra. Estamos en contra e actuamos con sentido de responsabilidade. O que non é lícito que esa monetarización, ese 10%, se hipoteque para unha obra e nin tan siquiera conseguimos pagar a metade desa obra. Claro que estamos en contra. Había outras prioridades en aquel momento, por supostísimo que había outras prioridades. Entre eles, os campos de fútbol, por exemplo, que estaban aí, entre outras infraestructuras tamén e dotacións públicas. Por lo tanto, o BNG actúa sempre con sentido de responsabilidade, sempre con sentido de responsabilidade. E pode ter unha postura, e cando ten que defender algo co que estaba en contra no seu momento, se cree que en ese momento é o que lle interesa ao Concello, porque del pode vir a responsabilidade patrimonial, como no caso da licencia de discoteca, pois vamos a facelo, claro que vamos a facelo, porque é o deber que temos. Por lo tanto, non era sin tempo, pero por fin vamos a dar carpetazo a un asunto que é importante non solamente por resolver isto que estaba pendiente desde fai moitos anos, senón que obviamente nos abre tamén a posibilidade de destinar estes recursos, e cando falo de recursos non falo que está aí no saldo dunha conta bancaria, porque eso se ingresou no ano 2005-2006, e se ingresou e se utilizou para pagar xa facturas. Non hai eses cartos.
O que hai, obviamente, é un crédito presupostario que está afecto, en este caso estaba afecto a esa actuación mediante ese convenio urbanístico, que, por certo, ese convenio urbanístico xa se declarou fai un par de anos incumplible, ademais, xa se disolveu a Xunta de Compensación, e, polo tanto, desafectar, en este caso, tamén eses recursos económicos para que poidan ser destinados ao que permite, neste momento, a Lei do Solo de Galicia. E deso é do que se trata, e a mí, como alcalde, obviamente xa me gustaría ter traído este asunto moito tempo antes a pleno, pero, como dixo o concelleiro tamén Xosé Leal anteriormente, teño que agradecer aquí públicamente o tremendo traballo que se está realizando nestes momentos de diversos departamentos municipais, tanto de Secretaría, Intervención e de Tesorería e todos os demais, pero para varios dos asuntos que obviamente se forman parte da orde do día, algún que virá tamén máis para adiante por vía de urxencia, pois tamén, grazas ao traballo e esforzo delas, estamos conseguindo, como digo, poñer novamente a casa en orde. Procedemos á votación da proposta, en este caso, de declaración de caducidade do procedimento de resolución contractual e prescripción da acción con arquivo de actuacións frente a Strumacher e modificación da finalidade do patrimonio público do solo, expediente 1425/2023. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase a proposta e pasamos ao punto número 3. Aprobación se procede da concertación de operación de préstamo a longo prazo para o financiamento da achega municipal para a obra Reforma Enerxética e Rehabilitación Integral do Pabellón de Beluso, expediente 1369/2025. Aquí si temos un ditame da Comisión Informativa Permanente de Facenda Especial de Contas, celebrado pasado 26 de maio, que ten o seguinte dictamen. En canto a votación, foi aprobado por 6 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito e 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, boa tarde noite de novo a todas e a todos. Hoxe, a verdade é que traemos asuntos de vital importancia para o desenvolvemento futuro de actuacións que consideramos estratégicas e poderosas dentro do Goberno e que a sociedade demanda, e pois para levar a cabo estes proxectos tan importantes e tan relevantes, pois o Concello ven nos últimos anos, por unha banda, optando a diferentes subvencións, a diferentes liñas de axuda, as que presenta pois os proxectos elaborados de gran calidade técnica e que, solo por citar tanto este exemplo da reforma enerxética do pabellón de Beluso, como pode ser a reforma a creación do novo Parque Urbano Lugrís, son proxectos estratégicos e de gran calidade técnica e que conlevan pois un investimento pois que ten que ser importante por parte do Concello. Un investimento que neste caso no que estamos a falar, que é o referido á obra de rehabilitación enerxética e de mellora integral do pabellón de Beluso, vai supoñer, agardemos que por fin, pois rematar con un pabellón que nunca gozou nin das características para desenvolver competicións oficiais na súa pista, e no que moitas veces, pois a hora de desenvolver os adestramentos, todos os equipos que aí adestran, pois víanse condicionados pois polos defectos na súa construción, que, pois, por desgraza, non podemos solucionar pese a ter investido nos últimos anos, pois, cuantiosos fondos en mellorar ese mal parido proxecto inicial. Agora optamos, por unha banda, por presentar xa anteriormente este proxecto a unha subvención estatal, que non saiu unha do Consello Superior de Deportes, pero sí, pois, tivemos a sorte de presentalas a unha subvención da Xunta de Galiza, da Secretaría Xeral para o Deporte, na que foi un dos proxectos pois que, grazas á súa calidade, pois foi aceptado, pois recibindo unha subvención de 700.000 euros. 700.000 euros que non supoñen a totalidade do proxecto, dun proxecto que supera o 1.700.000 euros e que, polo tanto, precisa de máis aportación de fondos
municipais ou que o Concello consiga fondos de outras administracións. En este caso, pois, optamos a 150.000 euros dun plan de infraestructuras deportivas da Deputación, que tamén incluímos eses 150.000 euros en esta proposta, e o que nos queda para a aportación municipal para completar ese 1.700.000 euros e posibles incrementos na execución de obra e tamén, digamos, a redacción e o control de obra deste proxecto, pois o Concello, contando cunha boa saúde financiera, pode optar a unha petición de crédito. Déronse as condicións aceitadas en canto ao aforro e as nosas propias contas de anos anteriores que contemplaron pois eses parámetros que se exixen para poder optar a esta operación de crédito, que lonxe de supoñer pois un crédito en sí pois para que o Concello pois dispoña de cartos para facer actuacións diversas, vai a significar unha actuación que vai a poñer fin, como ben dixen, pois a ese problema no pabillón de Beluso. Agradecer de novo, e non é por entrar no debate outra vez coa voceira do PP, o traballo do persoal habilitado do Concello, porque, como sempre, digamos, nos ofrecen alternativas agora mesmo que, pois, por desgraza ou porque a situación non se puideron levar a cabo en outros anos, e entendemos pois que a boa situación do Concello e o bo traballo levado a cabo a nivel económico nos últimos anos pois permítenos optar a esta operación de crédito. Buscaremos a maneira de, unha vez estea, digamos, adxudicada e feita a obra, pois ir na medida do posible, en canto se poida ir pagando o crédito, pagalo coa maior das premuras, porque significará pois unhas maiores ventaxas para o propio Concello, pero bueno, aí iremos vendo o desenvolvemento dos vindeiros anos, tributos do Estado que poden incrementarse e demais cuestións que haxa, pois para poñer o noso contador a cero e poder facer o que realmente lle interesa a ciudadanía, que é poñer solución aos problemas e crear infraestructuras de calidade. Moitas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Daniel. Ben, boa noite, eu vou ser moi breve. En primeiro lugar, pois, como xa fixen na comisión informativa, pois manifestar o meu voto favorable a esta proposta que se trae hoxe aquí. É evidente, non, que temos un problema co pabillón polideportivo de Beluso e que, polo tanto, temos que solucionalo, e que a vía de solucionalo é esta. Iso sí, non creo que se deba deixar de lembrar cuestións concretas como as que aparecen en diferentes informes sobre este asunto por parte de intervención. É dicir, estamos ante un proxecto que, segundo pon no informe, o prazo de execución da obra de 6 meses, podería reducirse ata 5 con esas baixas que se propoñen, pero o prazo de xustificación da subvención da Xunta de Galicia remata o 15 do 11, o 15 de novembro, é dicir, faltan 5 meses e medio. Estes asuntos como a adxudicación, ademais, levan un tempo, polo tanto, pois estamos ante o risco de que non se poida xustificar. Isto podería provocar pois diferentes cuestións a respecto a estes 700.000 euros, non, que se sinalaba que pon a Xunta de Galicia. Entón, sí que pedir co voto favorable, coa confianza, que se axilice o máximo posible esta obra, e tamén que se vayan tomando as previsións necesarias para posibles, digamos, dificultades que poidan surdir, para que non corramos o risco de perder eses 700.000 euros ou parte deles e que entremos nese incumplimiento das normas financeiras que tamén reflicte a interventora no seu informe. Nada máis. Alguna intervención máis? Elena? Bueno, como non podía ser de outro xeito, outro proxecto mal parido, non, do Partido Popular. Os vosos son os vos paridos. A piscina municipal cumple os requisitos para facer as competicións oficiais. Cumpre todos. No. Ese son os vos paridos. No, vamos, pregunto. Vostede interveña e non este provocando en este caso que o concelleiro teña que responder para cortar a súa intervención. Por lo tanto, vostede faga a intervención como considere. Non estaba facendo unha pausa, non estaba esperando que o concelleiro me contestara, vamos, para nada. Simplemente estaba dicindo, e, bueno, pois fixen unha pausa, nada máis. É dicir, bueno, olvidouse decir que, bueno, que se vai a pedir esa operación de crédito, pero, bueno, porque os orzamentos non se sabe aínda cando van vir, nin os de 2024, nin tampouco os de 2025. Levades vendendo na prensa o ano pasado, entendes, que nos iban a traer e que xa se estaba para traer a operación, ao final tuveste que cambiar para o suplemento de crédito, para evitar, tal e como se recollía nos medios de comunicación, non sei se fixo vostede as declaracións ou as fixo
o alcalde, non, para evitar o trámite de ter aprobados os presupostos do 2025. É dicir, isto é, bueno, pois seguir entrampando. E despois, bueno, tal e como se acaba tamén de apuntar e como din os informes, é dicir, os prazos son os que son. Veremos se non se justifica tamén algo con acopios de material estas primeiras certificacións, porque dudo moito, que 700.000 euros para telos justificados en novembro, cando ainda non se adxudicou a obra, é dicir, ao final faremos tamén todo a correr, vos tedes unha planificación, vos non sodes os que facedes as cousas a correr, non, vos todo superplanificado con tempo. E aquí estamos, entendes? Así estamos. Pois estarei tamén vendo se non se fai algunha certificación con algún acopio de material, iso que hai un momento estabades como medio acusando, non, de que non se podía facer e que os acopios, a pouco máis parece que, bueno, que levei eu os acopios para casa ou mellor tamén os cartos, non o sei. É que, bueno, que ao final acabades facendo, non, esas intervencións así que, bueno, que vos deixades levar, non, por ese afán de querer, pois, desacreditar, non, e desprestigiar todo o que fan os demais, cando vos o mellor tamén vos teríades que mirar un pouco ao espello da vosa actuación e da vosas tamén formas de proceder. Nos imos a abster, nada máis. Bueno, sin ánimo de polemizar, pero en todo caso, creo que, polo menos das miñas palabras, non se inferiron que un acopio de materiais non é algo que proceda legalmente. Iso non é ilegal, e non dicen eso baixo ningún concepto. E o que dicen é que hubo as dúas primeiras anualidades dunha obra que non se chegara a iniciar o prazo de execución desa obra. E se justificaron dúas anualidades mediante esos acopios, creo que foi o que dicen. En ningún caso dicen que non é posible. Como vou dicir iso se legalmente é posible justificar os acopios de materiais? Por lo tanto, non sei se é que non me expliquei suficientemente ben antes ou vostede lle quere dar a volta tamén o que foron as miñas. Pode ser, é posible, pois o matizo agora, se lle parece. En todo caso, eu creo que xa o que acaba de expoñer o concelleiro de Facenda, en todo caso, obviamente, os orzamentos virán, porque tocan vir, e virán posiblemente máis rápido do que vostede pensa, pero sí que o primeiro, e se sabamos de prazos como vamos, obviamente, a función do goberno é priorizar tamén os asuntos. E o que é evidente que estes asuntos, polos prazos, o que nos estamos referindo, creo que foi suficientemente explicativo, en este caso, Xosé Leal, eu creo que non hai dúbida algunha respecto da necesidade imperiosa ou que houve a necesidade imperiosa na medida posible, tan pronto foi posible, de darlle prioridade a determinados asuntos como os que estamos abordando, como digo, nesta sesión plenaria. Estaban estes asuntos antes que calquer outro. Procedemos, por tanto, á votación. Sería aprobación, se procede, da concertación da operación de préstamo a longo prazo para o financiamento da achega municipal para a obra Reforma Enerxética e Rehabilitación Integral do Pabellón de Beluso, expediente 1369-2025. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado o punto. E pasamos ao seguinte, que a aprobación inicial se procede do expediente de modificación de créditos número 3-2005 na modalidade de suplemento de crédito 1-2025, expediente 1532-2025. Temos un dictamen tamén da Comisión Informativa Permanente de Facenda Especial de Contas do 26 de maio, en relación con este asunto que ten o seguinte dictamen. En canto a votación, 6 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista, 1 do concelleiro non adscrito e 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, de xeito breve, porque é unha continuación do punto anterior e é unha cuestión que obedece tamén ao punto anterior, a petición de crédito. Unha vez que se fai a petición de crédito, pois hai que adaptar o que son nas contas do Concello, pois esas partidas necesarias para en elas suplementalas con esta operación de crédito e coa propia subvención da Xunta de Galiza e a propia subvención que haxa tamén da Deputación que se incorpora tamén, pois poder dotar esa partida para facer a contratación e os trámites continuos que se teñen que facer e que van a ser o máis áxiles posibles. Gracias. Abrimos unha canle de intervencións. Daniel.
Sí, ben, boa noite de novo. Bueno, eu como xa comentei na comisión informativa, pois vou votar a favor, creo que estamos ante un proxecto que é importante, que vou para Bueu e, polo tanto, pois, evidentemente, vai contar como voto favorable. Non obstante, tamén, como xa comentei nesa comisión, recalcar que o feito de que esteamos aprobando esta modificación de crédito obedece a que non se están cumprindo coa normativa, non se están aprobando os orzamentos en tempo e forma, estamos sin orzamentos do ano 2024 nin 2025, os presupostos do ano 2023 aprobáronse con 10 meses de retraso e que, polo tanto, pois que tamén, a parte de facer esta modificación, unha das cuestións máis importantes é que aprobemos dunha vez por todas estes orzamentos para o ano 2025. Alguna intervención máis? Procedemos á votación. A aprobación inicial se procede do expediente de modificación de créditos número 3-2025 na modalidade de suplemento de crédito 1-2025, expediente 1532-2025. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado o punto e pasamos ao seguinte, que a aprobación se procede da moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán para o fomento da lingua galega. Temos un ditamen da Comisión Informativa Permanente de Asuntos Xerais do pasado 26 de maio que ten o seguinte dictamen. Sometido a asunto a votación foi rexeitado por un voto a favor do concelleiro non adscrito, 3 votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular e 5 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG e un do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é desfavorable. E ten a palabra o concelleiro propoñente. Ben, vou tentar ser moi breve porque temos varias mocións hoxe. Neste caso, nesta moción para fomento da lingua galega, pois un pouco do que se vai falando, non? É de como todos vemos que a nosa lingua, o galego, pois pouco a pouco se vai perdendo entre as novas xeracións. E que, polo tanto, pois que esta situación pois require de que fagamos diferentes medidas dende todas as administracións públicas, é dicir, que traballemos unidos entre Concello, Deputación, Xunta, Goberno do Estado, por unha cousa que é relevante, que é a nosa lingua, que é un patrimonio común, que ademais que nos caracteriza e que nos identifica. Polo tanto, pois as propostas de acordo son seis, en total. En primeiro lugar, pois instar a Xunta de Galicia a aplicar con carácter inmediato o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, especialmente no ámbito educativo, sanitario e judicial. En segundo lugar, instar a Xunta de Galicia a cumplir con ese plan, que foi un plan aprobado baixo o mandato de Fraga Iribarne e, en consecuencia, derogar o decreto 79/2010. En terceiro lugar, instar o Goberno local a deseñar unha ordenanza municipal de usos lingüísticos. En cuarto lugar, instar a Deputación de Pontevedra a aumentar os fondos destinados á promoción da lingua galega e usar, polo menos, o galego en todas as súas actividades no territorio galego. No quinto, instar o Goberno central a aumentar a colaboración con entidades como a RAG e a deseñar plans específicos de fomento de linguas como galego dun xeito ambicioso e equilibrado respecto a outros idiomas. E sexto e último, manifestar o apoio desta corporación municipal a manifestación realizada por Queremos Galego o 17 de maio de 2025. Nada máis. Abrimos unha quenda de intervencións. Si procede. Non sei que pide debate. Elena. Bueno, nos manifestamos o noso voto en contra na Comisión Informativa e desde a Xunta de Galicia e a través da Consellería de Cultura o que se está facendo, non, ante pois, eses datos, non, que se fixeron públicos e un pouco tamén para seguir apostando pola mellora, non, do galego e que se siga falando, que se incremente, vamos, que cada vez, sobre todo por parte da rapazada, que se incremente non o uso do galego, pois o que se está facendo é ese pacto pola lingua, onde estaban representados todos os grupos do Parlamento e as diferentes institucións e organismos de toda Galicia e que se está traballando en ese sentido. Entón, como ben dicen tamén na comisión, é dicir, creo que pois un concelleiro que moitas veces está pedindo planificación e que está pedindo que as cousas que se fagan con tempo, que se presente unha moción onde se presenta a moción o 16 de maio para que se aprobe ou que se apoie a manifestación que ten lugar en Santiago o 17 de maio, é dicir, creo que, como saben, lle dixen na Comisión Informativa, esta moción teríase que presentar pois co tempo suficiente para poder manifestar o apoio por parte da Corporación
municipal e non a toro pasado. E despois, bueno, sorprende tamén bastante que, bueno, que ahora que eses aspectos, eses diferentes puntos aquí se tocan as diferentes administracións, Xunta de Galicia, Diputación de Pontevedra, o propio Concello, onde se pide que se fagan que se cree por parte do Concello unha ordenanza municipal. É dicir, bueno, creo que sobre todo polo que toca na Xunta de Galicia, hasta hai 6 meses vostede era o responsable de Cultura do partido e creo que seguía as directrices que había e estaba totalmente de acordo. Vostede pideu o voto para o presidente Rueda no seu momento, apostando para que, e sobre todo para que se votara, porque o proxecto que ele estaba levando a cabo pois era o que vostede tamén compartía. Simplemente houve un cambio, en este caso, da persoa que leva a consellería, pero non no que a política lingüística da Xunta. Polo tanto, non sei, dá a impresión de que con esta moción que se pretende salpicar un pouco a todos, as distintas administracións, desde a administración central ata a administración, en este caso, local, xa digo, con unha moción na que, por parte da Xunta, está traballando e onde, aínda que poida haber diferencias, tanto desde o punto de vista dos organismos, diferencias políticas, porque as hai, porque cada partido político temos, pois cada un temos unhas directrices e seguramente non imos a coincidir, pero creo que o importante, e así o manifesto tamén creo que o Partido Socialista en algunhas declaracións que se fixo, é dicir, o importante é sentarse e intentar chegar pois a vías de diálogo e a vías tamén de acordo e, sobre todo, que ao final as medidas que se adopten que sexan pois para poder poñer en valor a nosa lingua e conseguir, xa digo, que sobre todo desde a rapazada hasta os máis maiores, pois que se siga falando galego e que se incremente pois esa porcentaxe. Nada máis. Isabel. Boa noite a todas e a todos. Referindo a esta moción, no punto 3 insta o Goberno local a diseñar unha ordenanza municipal de usos lingüísticos. Este Concello ten demostrado que xa fai moito tempo ten o galego como lingua vehicular. Demostro día a día a súa implicación co galego. No punto número 5 vou a referirme a que di que vou a dar uns exemplos de ambición do Goberno. Vamos a ver, o Goberno do Estado ten demostrado que dende o ano 19 de setembro do 23 falase galego no Congreso dos Diputados. Coa reforma do reglamento da Cámara, con votos en contra do PP, de Vox e do PN, eu se podo entender que deixar o cargo mirando esta moción, entendo que pode cambiar de opinión. Tamén a semana pasada, por exemplo, vou dar uns exemplos. José Manuel Álvarez, que é ministro de Exteriores, lembroulle os novos secretarios das embaixadas que teñen que fomentar e traballar na diversidade lingüística das todas as linguas cooficiales do Estado español. O 7 de maio de 25 hai un acordo unánime tomado polo Parlamento de Galicia, unánime, incluído o PP, para que o uso de galego como lingua oficial no Parlamento de Europa, e despois cambian a idea, se cambia a idea de presentar a Eurocom a posición en prol do galego. O que hai que instar a Xunta por velar por cumprimento dos acordos que se fan no seu pleno. Nos vamos a votar en contra. Se non retira estes 2 puntos, nos votaremos en contra desta moción. Gracias. Unha intervención máis, Xosé Leal. Ben, a verdade é que dá gusto intervir o último porque escuitas todo o argumentario e sempre vas a ser, agardo que un poquinho menos redundante. Primeiramente, decir que nos vámonos a abster nesta moción. O noso voto é a abstención e non é un voto en contra, pois simplemente porque nós entendemos que hai que facer un esforzo inminente e, sobre todo, moi intenso para o fomento e a dinamización da lingua galega pola situación na que se atopa actualmente. Cabe pedir maiores esforzos, incluso a administración local, vou dicir así claramente, a administración local, tanto a nivel local como a nivel da Deputación ou incluso a administración galega e incluso o Estado, aínda que, bueno, como dixo a concelleira a voceira do PSOE, sí que a verdade que pois o Estado español pois por primeira vez está dando un apoio, eu creo que moi importante ás linguas cooficiais do Estado e é de agradecer tamén. Entonces, a nosa abstención vai fundamentalmente, e
e por non entrar en máis detalle, pois incluso na nosa propia dinámica como Concello, de que unha ordenanza municipal de usos lingüísticos non é que non a vexamos necesaria, sino que non agora mesmo, pois pola carga de traballo que ten o Concello e polo plan normativo propio que ten aprobado, pois non é unha das cuestións que temos aí en axenda. Seguiremos facendo dinamización lingüística, seguiremos instaurando pois e conquistando novos espazos coa lingua e bueno, de indicar que tamén queda un pouco fora de lugar pois ese sexto punto de manifestar o apoio desa corporación a manifestación realizada por Queremos Galego por ser a posteriori e, bueno, digo yo que eu estuve ali en calidade de todo, de veciño, de socio da mesa, de voceiro do BNG e realmente agora non procede tampouco moito, pero bueno, a noso voto é a abstención. Se procede, abrimos unha segunda quenda. Ariel. Sí, ben, bueno, non sei por que parte empezar, non? Quero dicir, se resulta tan problemático, pois algún dos puntos podese analizar a supresión, en si iso implica que a moción este aprobada. Non sei o voceiro do bloque o que comenta do punto terceiro e do sexto, se se retirasen, si tería o voto favorable, por exemplo. Quero dicir, claro, porque din como que hai dous puntos que provocan abstención, pero non sei se a retirada podería provocar o voto favorable e conseguir que esta moción sea adiante. A mí pareceme pois, que sería bastante triste que unha moción que quere remar todos xuntos non a prol da lingua, pois que non se aprobase por determinadas cuestións, é dicir, xa vostede o determinará, non? Bueno, empezar en referencia a cuestión de que se estea traballando, vame permitir que, ademais, tendo en conta os puntos da orde do día que hai hoxe, señora Estévez, tamén di Ángeles Vázquez que está traballando pola illa de Ons, e iso non significa moito. Vemos precisamente como en unhas mocións preténdese facer cousas concretas e se critica que se sean concretas, e noutras que se pretende atinxir a totalidade dunha cuestión, tamén se critica que se pretenda salpicar un pouco todo. Hai un grupo de traballo que nin coñecemos, un grupo de traballo do que non coñecemos de que área se encarga cada un dos responsables. Polo tanto, bueno, non é que desconfíe non da profesionalidade de ninguén, pero claro, cando non coñecemos quen son as persoas responsables das cousas, pois igual sí que dá lugar a dúbidas, non? A respecto do que comentaba a portavoz do Partido Socialista, bueno, ninguén dixo que non estean traballando a prol do galego, é dicir, a ordenanza é unha ordenanza que existe en moitísimos concellos, por exemplo, gobernados polo PSOE, como pode ser o Concello da Coruña con Inés Rei. Creo que todos sabemos que se pode falar galego no Congreso dos Deputados, que se está traballando na marca da Unión Europea, pero tamén coñecemos que as cousas normalmente se fan con cartos, e cando vemos o perte das linguas, pois sí que é certo que a parte, digamos, das linguas como o galego, o catalán ou o éuscaro, queda pois bastante coxo, non? Entón, bueno, están moi ben os xestos e os guiños, son importantes, evidentemente, e ninguén lles quita valor, pero tamén é importante que se contemplen o resto de cousas. Eu, como xa comentei, si eses tres puntos que comentaron, digamos, entre os dous portavoces son os que suscitan os problemas para que saia aprobada a moción, por mí non habría problema en retirar ningún dos tres, nin o terceiro, nin o quinto, nin o sexto. Nada máis. Alguna intervención máis? Se non procedemos á votación da moción tal como foi proposta en este caso polo concelleiro. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, a moción non prospera. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o número 6. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular para promover a construción dun pabellón de deportes na parroquia de Cela. Este asunto tamén foi dictaminado na pasada Comisión Informativa de Asuntos Xerais do pasado 26 de maio, que ten o seguinte dictamen. En canto a votación, foi aprobado por 3 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e 6 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra a concelleira. Gracias, alcalde. Vou a dar lectura á moción.
A veciñanza da parroquia de Cela leva anos esperando pola construción dun pabillón de deportes que dé a resposta á necesidade trasladada en diferentes ocasións ao goberno municipal por parte dos diversos clubes e asociacións deportivas, así como desde os representantes da AMPA do CEIP a Torre, que teñen manifestado a súa conformidade en relación con esta demanda, que serviría para paliar a situación de colapso de horarios e actividades nos outros dous pabillóns da Vila de Bueu. A proposta que sempre se barallou para a construción deste pabillón é a de construílo na actual pista polideportiva anexa ao CEIP a Torre e que pasaría a convertirse no terceiro pabillón do municipio, xunto co Pablo Herbello en Bueu e o pabillón de Beluso. Desde o Goberno Municipal anunciouse hai anos a elaboración dun proxecto, mas nada se sabe desta obra, nin se coñece o proxecto, nin se ten anunciado a súa aprobación, nin tampouco se coñece cales serían as posibles vías de financiación desta obra. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Punto único, instar o Goberno Municipal a retomar o proxecto para a construción dun pabillón de deportes na parroquia de Cela, así como facer as xestións necesarias ante os organismos ou institucións correspondentes para que a parcela reúna todos os requisitos necesarios para a posta a disposición e construción de dita instalación municipal. Bueno, o Pleno vai de pabillóns, antes falábamos do pabillón de Beluso e neste caso o que pretendemos con esta moción pois iso era que desde o Goberno Municipal pois que se retome non ese proxecto que hai pois 8 ou 10 anos máis ou menos pois anunciaron non en prensa que estaban traballando nunha redacción dun proxecto para poder facelo aí, dando un pouco tamén resposta á demanda plantexada polos diferentes clubes deportivos. E, bueno, aproveitando, ¿no?, como ben se decía antes, que por parte tamén da Diputación de Pontevedra se están sacando pois, eses plans de financiación, sobre todo destinados a instalacións deportivas, e, bueno, tamén co plan, ¿no?, pois, en este caso, máis provincia e con outras axudas que se poidan tamén pois, conseguir a través da Xunta de Galicia, pois creo que sería pois, unha boa oportunidade para poder bueno, pois, retomar, non, esta idea e, bueno, pois, cando menos, ou sobre todo de cara tamén pois, o ano que ven, pois, poder empezar non, con coa tramitación deste expediente. E en canto, bueno, que era a pista, e, bueno, se non se cambiou a idea que había, é dicir, tiña entendido que en esa pista que había, pois, bueno, algo estaba afectada non, polo tema de Fenosa, que algún cableado e tal, e que se quedara no seu momento pois, de facer xestións ante Fenosa e de, bueno, de pedir os permisos necesarios para poder ganar bueno, pois, na altura no, para que se pudese facer a pista polideportiva e, bueno, pois, un pouco o que pretendemos é iso, pois, que desde o Goberno pois, se retome e se tire para adiante con este proxecto, nada máis. Grazas, abrimos unha quenda. Daniel. Sí, bueno, eu en primeiro lugar manifestar o meu voto favorable á proposta porque evidentemente creo que hai que traballar nesa proposta do pabillón de deportes na parroquia de Cela, pero sí que me gustaría facer dúas puntualizacións ou máis ben dous comentarios, non? Quero dicir, hoxe aquí estamos aprobando unha proposta de máis de 1,5 millón de euros para o pabillón de Beluso. É dicir, estamos aprobando isto e os técnicos nos están avisando de cuestións como estabilidade orzamentaria, é dicir, que non gastemos máis do que temos, basicamente. Entón, sorpréndeme bastante que, cando a mí na moción anterior se me reprocha que se está traballando en temas de lingua noutros espazos, que aquí se traia unha moción que está falando dunha cousa na que xa se está traballando noutra parroquia e que, polo tanto, no tempo é incompatible. O plan que financia con 150.000 euros da Diputación de Pontevedra dá para o que dá, 150.000 euros. E despois, o plan máis provincia é o plan que se emprega para facer os asfaltados, a extensión do saneamento, etc. Polo tanto, se propuxésemos facer as dúas cousas á vez, sería claramente imposible que puidésemos facer as cousas básicas de mantemento do Concello. É dicir, esas cousas que creo que a todos os membros da corporación os 17 nos piden os veciños todos os días. É dicir, que nos piden que se bacheen os aparcadoiros, que nos piden que se repoñan os sinais que están caídos, que nos piden que chegue o abastecemento e o saneamento ás casas. Polo tanto, realmente isto pois, é un pouco incompatible con todo o que vimos de abordar anteriormente. É dicir, como comentaba, estamos aprobando un pabillón de 1.700.000 euros, unha reforma, e agora estamos tratando de aprobar unha proposta para facer outro xa. Eu estou a favor da proposta de
retomar o proxecto, pero sempre cando sexamos conscientes de que isto é unha cuestión a moi longo prazo e que non é posible de ningún dos xeitos e que tampouco se pode intentar enganar os veciños e dicirlles que mentres facemos o de Meluso saímos a estar traballando no de Cela, porque entón o resto de Bueu non tería ningún tipo de carto para facer as obras de mantemento. Moi ben. Celso, en primer lugar, e despois o Saliar. Nós vamos a votar en contra da moción porque o sitio donde vos queredes facer o pabellón de Cela a nós non nos parece o idóneo porque non hai aparcamentos ni hai sitio para facer un pabellón ali. Ali hai unha pista deportiva que se pode mellorarse se quere, pero non para facer un pabellón. O noso traballo é buscar un sitio e cando se poida facer un pabellón decente para a parroquia de Cela. Moi ben, eso Saliar. Ben, por ser así un pouco telegráfico, porque xa o tempo apremia. Nós estamos en contra tamén desta moción, xa non é que non sea a nosa opción, a opción do equipo de goberno, sino que non é a proposta que nos demanda a comunidade educativa, que non piden esa actuación en ese espazo, sino que nese espazo piden outro tipo de actuación. Parece mentira, e por retrotraerme aquí a un proxecto pasado, como é a obra chamada por algúns Faraónica da Piscina, na que supostamente o PP votou en contra porque condicionaba todos os fondos do plan, daquela plan concellos e dos fondos tal para unha sola obra. Agora din que toda esa obra ten que ir para o pabellón de Cela. Bueno, eu creo que por ser serios e prácticos, como goberno temos outras prioridades agora mesmo na parroquia que están faladas co movimento asociativo e con diferentes persoas de diferentes lugares. Está o tema do abastecemento, está o tema do saneamento, incluso está falado o tema das melloras no edificio no Centro Sociocultural de Cela, que precisa tamén dunhas melloras e dunha reforma integral. Entonces, non é o noso proxecto a día de hoxe para Cela. Entendemos en que temos que rematar ben esa obra do pabellón de Beluso e cando teñamos a obra ben rematada de Beluso, cando nos sentemos a valorar todo o que temos, pois veremos se esa opción que temos nós como segunda opción dun espazo máis aceitado para desenvolver unha actuación deste estilo pois en Cela, se pode ser abordable, pero non esta que aquí nos demanda na súa moción ao Partido Popular. Apenas unha segunda quenda, se procede, Elena. Nada, dicirlle en este caso o concelleiro do Partido Socialista que van a ter un problema, porque a proposta é feita polo BNG, é dicir, en gobernos no 2018, 17-18, é dicir, eles son os que anuncian que están redactando un proxecto, de feito falan do proxecto que rondaba, creo que serán sobre 600.000 euros ou 650.000, que agora mesmo serán máis, e falan dunha pista de un pabillón concretamente en esa zona, é dicir, nos non traemos a idea aquí, é dicir, a idea é retomar a idea na que estaban traballando, e por iso que tamén me sorprende que vostedes, e sobre todo o voceiro do BNG, que diga que van a votar en contra, é dicir, primeiro, porque a idea, se é porque alguén se quere apuntar a idea ou a proposta era a súa, que me diga que en este momento pois non procede polo tema económico, non consideran en este momento pois necesario, preferente ou todo o que queiran, ben, pero a proposta é unha proposta súa. Entón, ollo con estar dicindo que nós que estamos engañando a xente, non? É dicir, si se encargou un proxecto, porque de feito nunha das noticias poñía que o proxecto que si xa estaba feito, non sei se realmente consta nas oficinas municipales ese proxecto ou non, pero sí que se falaba de que se iba a redactar ese proxecto. Creo que en aquel momento hasta creo que era polo arquitecto municipal, polo tanto, é dicir, un pouco pois, informadevos ben, pero bueno, a idea era esa, retomar o que xa hai, non é unha idea aí, nada máis. En todo caso, polo tanto, o que procedería antes de propoñer algo é preguntar se o goberno municipal ou o BNG mantén aquela proposta como unha proposta a día de hoxe válida ou vicente. Entendo que sería o primeiro. Se vostedes propoñen algo, se expoñen a que, obviamente, o goberno municipal pudese cambiar non de criterio ou de opinión sobre a necesidade ou compromiso de levar a cabo a construción dun pabellón polideportivo en Cela, que será así. Pero, obviamente, esa proposta no seu momento,
que se traslada non con un proxecto técnico, senón un anteproxecto feito polo arquitecto municipal. Se comparteu no seu momento coa comunidade educativa en varias ocasións, e non eran partidarios de que sobre esa pista, que le chama a pista vermella, que está no exterior do centro educativo, se convertise ese espazo nun pabellón polideportivo. Iso ao alcalde directamente lle foi, en este caso, contestado en este sentido, non? Igual cambiaron de opinión agora, non o sei, pero xa lle digo, en varias ocasións non estaban polo labor de que sobre ese espazo se construíse o pabellón polideportivo. O que se lle pode confirmar é o compromiso do goberno municipal de levar a cabo un proxecto dun pabellón polideportivo para a parroquia de Cela, cando corresponda, cando toque. Esas se están realizando estudos, análisis de diferentes localizacións, de diferentes terreos, que posiblemente será o primeiro paso, adquirir os terreos, que entendamos que sexan os idóneos, en este caso, para construir dito pabellón. Estou convencido, ademais, que non se tardará moito en que sexa así. Por lo tanto, será unha das próximas actuacións, non a corto prazo, pero sí a medio prazo, ou polo menos así figura tamén nese compromiso do goberno, en este caso compartido, do Partido Socialista e do BNG. Procedemos, por lo tanto, a votación da moción do Partido Popular, que a aprobación, si procede, da moción para promover a construción dun pabellón de deportes na parroquia de Cela. Votos a favor? Votos en contra? Por lo tanto, a proposta non prospera. Pasamos ao seguinte punto, o número 7, que a aprobación se procede da moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán sobre o servizo de taxi. Este asunto tamén foi dictaminado na Comisión Informativa de Asuntos Xerais o pasado 26 de maio, que ten o seguinte dictamen. Canto a votación, foi aprobado por un voto a favor do concelleiro non adscrito e 8 abstencións. 4 do Grupo Municipal do BNG, 13 do Grupo Municipal, aquí está, do Partido Grupo Municipal do Partido Popular, sí, está ben. Estaba cambiando a moción. É un do Grupo Municipal do Partido Socialista, por lo tanto, o dictamen é favorable e ten a palabra o concelleiro. Ben, vou ser moi breve. Bueno, dende a etapa da pandemia da COVID e a desaparición dun teléfono de contacto central, no noso municipio existen diferentes carencias ao respecto do desenvolvemento do servizo do taxi. En primeiro lugar, o feito de non ter un punto de contacto telefónico dificulta notablemente as posibilidades de acceder ao dito medio de transporte, obrigando os usuarios a dispoñer dos teléfonos persoais de todos os taxistas para facer uso do medio. Ademais, en horario nocturno non existe un sistema de quendas que garanta a prestación deste servizo, unha cuestión que en base á legislación vixente corresponde ao Concello. En consecuencia, faise imprescindible que desde o Goberno Municipal se adopten diferentes medidas que beneficien ao conxunto da veciñanza. En concellos como a Ordes, cunha cifra de habitantes similar de Bueu, o servizo de taxis conta co respaldo a Radiotaxi a Coruña, unha opción que facilita a centralización das peticións. No caso bueués, este servizo habería de ser prestado desde a cidade de Pontevedra. Co obxectivo de facilitar a adhesión a este, o Concello de Bueu podería financiar pola vía económica que se estima oportuna o pago das cotas dos taxis durante os primeiros 6 meses, de xeito que se visualicen os beneficios dun medio como este. Ademais, coa finalidade de asegurar a prestación do servizo nocturno, sería conveniente que dende a concellería correspondente se traballase da man dos taxistas para organizar unhas quendas suficientes todas as noites, que permitan que calquera usuario poida empregar este servizo público. Esta é a moción. Os acordos son, por unha parte, instar o Concello a financiar pola vía máis oportuna os 6 primeiros meses de cotas de radiotaxi para centralizar o servizo e mellorar e garantir a súa prestación correctamente, e, en segundo lugar, instar o Concello de Bueu a organizar, ou, polo menos, garantizar a organización de quendas suficientes para a prestación de servizos de transporte nocturno e taxi todas as noites do ano. Nada máis. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Xosé Leal. Ben, de xeito, de novo, rápido e telegráfico. Imos votar en contra desta moción. Xa hai un traballo feito de xeito directo, e sei que son xestións que incluso levou a cabo o alcalde co sector do taxi, cos autopatronos, como se soe decir, pois en diferentes xuntanzas onde lle formularon pois cuestións que estamos abordando como goberno. Non poden pasar esas cuestións por pagar desa maneira eses 6 meses de radiotaxi, porque non sería
non sei se dicir legal ou non, aí non me atrevería tampouco a dicilo, pero bueno, que o Goberno está traballando da man do sector do taxi con constantes reunións pois para desenvolver diferentes propostas, e a proposta pois que ten o Goberno non vai por esa vía, sino que vai por outra, que os que primeiro a coñecerá será o propio sector do taxi, que son cos que estamos mantendo esas conversas. Alguna intervención máis? Elena? Nos imos abster, como manifestamos tamén na comisión informativa, e un pouco, bueno, pois porque coas entrevistas que fixemos tamén cos taxistas, pois un pouco que nos trasladan era iso, que dizer que eles xa tiveran unha reunión co Concello, co Goberno, e que se estaban facendo pois estas xestións, que se estaba pendiente aí de que por parte de Radio Taxi que se remitise un orzamento para ver como se podría facer e como se podría en todo caso establecer o servicio, e polo tanto, pois en este caso, bueno, o propio voceiro acaba tamén de confirmarlo, polo tanto nos imos abster. Alguna intervención máis? Daniel? Ben, pois alégrome de que estean facendo ese traballo, tamén manifestar que estaría ben que desas cousas nos informen sempre cando fagan este tipo de cuestións, pero sí que salientar, non? Que dicir que levamos anos sin as gardas pola noite, por exemplo. É dicir, eu entendo que as cousas levan un tempo, teñen un trámite e demais, pero levamos varios anos sin ter servizo de taxi moitas noites ou sin ter a posibilidade de contactar. Sin ir máis longe, a min teme pasado varias veces de sair do pleno e se é un pleno un pouco tarde, non ter como chegar a casa, ter que subir andando. Entón, dicir que se está traballando cando levamos xa varios anos así, bueno, pareceme un pouco ridículo, pero nada máis. Bueno, en todo caso, un cos anos que tensa non cree tampouco nas casualidades, non? Porque eses encontros ou esas conversas ou reunións foron a petición ou mediante convocatoria da alcaldía a toda a agrupación de autopatronos e autopatronas. A petición da alcaldía. Curiosamente, dentro dos asuntos que se trataron nesa conversa, pois figuran, efectivamente, casi literalmente o que vostede recolle aí nesa proposta. Pode ser casualidade, pero xa lle vai quedando pouco pelo, tamén non cree realmente nas casualidades, non? En todo caso, simplemente tamén corresirlle. Non é con motivo da pandemia, cando non hai un servizo telefónico. Perdón? Non, eu quero dicir que xa fai bastantes máis anos. Ese número telefónico, creo que eran 2 incluso, eran números que os dera de alta no seu momento a agrupación, e os pagaba a agrupación, que como corresponde. Eles son os responsables de prestar o servizo, en este caso, como legalmente corresponde. Esa convocatoria obedece, obviamente, ás queixas que por parte da veciñanza que chegan á alcaldía, sobre todo porque xa non só polas noites, senón que a primeira hora da madrugada, pois nin nunha parada, nin na outra, había ningún taxi disponible. É o alcalde, neste caso, o que lanza esa convocatoria. En esa reunión se abordaron varios asuntos e o alcalde está agardando, tal como quedamos nesa reunión, a que cando teñan realizadas as consultas pertinentes sobre o funcionamento deses sistemas de radiotaxi, volverían, en este caso, tamén, a comentarme xa a súa disponibilidade para volver a ter unha nova reunión, un novo encontro, e en ese momento valoraremos a situación. O que si é certo é que hai unha situación que non é adecuada, non é a correcta, que é mellorable, e temos o deber de garantir que os servizos se presten nas mellores condicións posibles. Se iso supón aumentar o número, non de licencias, senón digamos, das licencias que a día de hoxe están adxudicadas, pois igual haberá que facelo. É todo cuestión de estudar, pero creo que o máis sensato, a partir, insisto, dese obxectivo que é garantir a prestación dese servizo dunha forma adecuada e que se consensúe, obviamente, entre a agrupación de taxistas e o Concello a través, obviamente, da quen corresponde, que é o Goberno Municipal, en este caso, ou para este caso, a través da Alcaldía ou coa Alcaldía. Procedemos, por lo tanto, a votar a moción do concelleiro en relación coa moción sobre o servizo de taxi. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Por lo tanto, a moción non prospera. E pasamos ao punto número 8, que é a aprobación sin procede da moción do concelleiro non adscrito, Daniel Chapela Durán, para a reprobación de dona María Ángeles Vázquez Mejuto. En todo caso, comentar antes de darlle a palabra tamén ao concelleiro propoñente, que hai un escrito presentada pola Asociación de Veciños de ONS, que están aquí presentes, donde piden intervir no pleno, tendo en conta que até agora, polo menos, o criterio que había por parte da Secretaría non era favorable á intervención dos representantes ou das representantes veciñais nos asuntos que figuran no orde do día. Neste caso, a nova secretaria considera que é un asunto que a alcaldía pode decidir en este caso. Obviamente, o alcalde, en outras ocasións, non directamente no debate do asunto mentras está celebrando ese debate, e si ao remate do pleno sempre houve posibilidades por parte da veciñanza de intervir, como xa ten habido en algún caso, pero sí que unha vez que a secretaria xeral do Concello manifesta que é o alcalde que pode decidir, obviamente, por parte da alcaldía, como se manifestou sempre, non hai ningún tipo de inconveniente. Por lo tanto, a Asociación de Veciños, unha vez que se expoña a moción e antes de que entremos a deliberar os representantes dos grupos da corporación, si teñen a ben ou si así o deciden, teñen a palabra tamén para que poidan expoñer en este caso o seu parecer. Do lectura simplemente ao ditame da Comisión Informativa, que a Comisión Informativa de Asuntos Xerais, que ten o seguinte dictamen. En canto a votación, foi aprobado por un voto a favor do concelleiro non adscrito, 3 votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular e 5 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. O dictamen, por lo tanto, é desfavorable. Pero ten a palabra o concelleiro. Sí, porque se abstuvera. Efectivamente, hai unha, creo que rectificación aquí na votación, porque creo que o Partido Popular se abstuvera. Correcto. Sí. Ten a palabra o concelleiro. Ben, boa noite. Bueno, en primeiro lugar, antes de empezar coa exposición, sí que me gustaría dar as grazas porque na Comisión Informativa se aprobase a urxencia, o que permitiu que isto poida ser tratado no pleno de hoxe, na orde do día, e que, polo tanto, pois, que a Asociación Veciñal poida intervir. Dende outubro de 2015, dona María Ángeles Vázquez Mejuto foi conselleira medio rural da Xunta de Galicia, cambiando as súas atribucións en setembro de 2018 para a Consellería Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. Xa en abril de 2024 foi nomeada conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Durante todos eses anos, a súa vinculación con Bueu estivo marcada pola xestión sobre a illa de Ons, espazo incluído no Parque Nacional das Illas Atlánticas e co que teñen relación, especialmente, as áreas de Facenda, Medio Ambiente e Cultura da Xunta de Galicia. En todos estes anos, as diferentes decisións sobre a illa de Ons foron profundamente polémicas, causando un grave prexuízo sobre a veciñanza da illa de Ons. Cuestión de resolución máis sinxela, como a concesión de reunións, e de resolución máis elaborada, como o asunto da non titularidade das vivendas por parte dos isleños, marcaron a inmensa maioría da súa relación con o noso municipio, sen que se producisen avances de catlado, xa que logo sería axeitado concluir que o período da súa consellería foi claramente lesivo para o noso municipio. Concretamente, podes aludir á celebración dunha xuntanza o 18 de setembro de 2019 na Casa Consistorial, na que, despois dos cambios introducidos pola Xunta de Galicia no sistema de acceso ao Parque Nacional, se chegou a un acordo para facilitar a asistencia dos isleños ás súas casas, vivendas polas que aboan unha concesión ao non lles estar permitida a posesión da titularidade. Non obstante, no ano 2020, a reinterpretación do acordo por parte da Xunta de Galicia, especialmente da área de Vázquez Mejuto, trouxo consigo diferentes movilizacións, entre as que destaca un encerro no Concello. O 20 de maio de 2020 tivo lugar a última reunión da Mesa por Ons, na que se evidenciou o papel da conselleira como acicate do problema, o manifestar don Román Rodríguez González, naquela altura responsable da área de Cultura, que efectivamente o acordado era o que expuxera a veciñanza e que fora a área de Vázquez Mejuto a que tiña a pretensión de mudar o acordo. Non obstante, nos seguintes anos non se volveu producir outra reunión da Mesa por Ons, órgano que, segundo o compromiso entre as partes, tería unha reunión anual. A convocatoria deste órgano correspóndelle precisamente á Xunta de Galicia. Os asuntos pendentes de resolución son numerosos, igual cos desplantes realizados desde a área de Vázquez Mejuto cara a propia veciñanza.
Unha mostra son as visitas a Illa de Ons, como a producido o 22 de maio de 2025, hai uns días, por unha delegación autonómica encabezada pola conselleira e da que non foron nin tan sequera informados os veciños nin o ente veciñal que os representa. Este feito converteuse xa nunha práctica habitual, do mesmo xeito que a información cara aos membros da Corporación Municipal, é dicir, nós, se traslada con menos de 48 horas de antelación, o que dificulta evidentemente a asistencia. Na sesión plenaria do 3 de febreiro de 2025 aprobouse, entre outros asuntos, unha moción conxunta en apoio á Asociación Veciñal de Ons para exixir a convocatoria da Mesa por Ons, cuxos puntos de acordo foron, primeiro, manifestar o noso apoio ás demandas da Asociación de Veciños e Amigos da Illa de Ons e instar a Xunta de Galicia que convoque no termo municipal de Bueu, é dicir, no noso concello, a Mesa por Ons nun prazo máximo de 2 meses. Segundo, dar traslado do presente acordo ás Consellerías de Medio Ambiente, Cambio Climático, Cultura e Lingua, Mobilidade e a de Facenda, ademais da Dirección de Parques Nacionais. Na data de presentación desta moción, 23 de maio de 2025, o prazo expirou totalmente sen que se celebrase unha reunión do dito órgano, decisión que, en todo caso, é de corte político e non técnico. Mentre xa transcorreron 5 anos dende a reunión anterior, os puntos pendentes seguen a ser prácticamente os mesmos. O sistema de accesos e datos de ocupo da veciñanza, o estado da consulta ao Consello Consultivo pola modificación da legislación para a titularidade das vivendas, o estado da documentación achegada para o recoñecemento dos anexos, a aclaración das axudas e futuras convocatorias, o arranxo da igrexa do Campo Santo barrio do Canesol, o arranxo e a recuperación das fontes e lavadoiros e os fondeos para a veciñanza, posto que o único cambio positivo foi o anuncio dunha inversión na igrexa aludida, inversión que non está nin materializada nin con unha data de licitación concreta, o que segue a mantelo como un asunto pendente. O mesmo día de presentación desta obra, o 22 de maio de 2025, a conselleira manifestou que a Mesa por Ons non se vai reunir en próximas datas, e en declaracións recollidas polo Faro de Vigo na súa edición comarcal do 23 de maio de 2025, constaba que, no momento no que vayan avanzando as obras da Axencia de Turismo, o remate da capela e os servizos de mellora de abastecemento, se convocará unha reunión para expoñerlles todos canto se fixo. Palabras que alonxan aínda máis a convocatoria do órgano. Compre ter en conta que con data 6 de marzo, a Asociación Veciñal recibiu un correo da Dirección Xeral de Patrimonio Natural na que se comunicaba que informámolos de que no próximo mes de maio está previsto que se celebra a reunión da Mesa por Ons. Dese xeito, poñerémonos de novo en contacto con vosco a principio do dito mes para fixar a data da reunión. Esta información incumpría o solicitado na moción, que a reunión se celebrase en Bueu, por exemplo, mas tampouco tivo cumprimento por parte da propia Xunta de Galicia a día de hoxe, posto que non existiu nunca un novo contacto por parte da Consellería co ente veciñal. Todos estes feitos expostos evidencian como, durante os anos nos que dona María Ángeles Vázquez Mejuto ostentou as súas responsabilidades a fronte da Consellería competente sobre o Parque Nacional das Illas Atlánticas, a situación da Illa de Ons empeorou. Factores paisaxísticos, etnolóxicos, culturais, medioambientais, etc., son sempre sostidos polas persoas que viven nos espazos, o que fai que, nun lugar que está declarado como Parque Nacional e que ademais aspira a ser catalogado como Patrimonio da Humanidade, o papel da veciñanza sexa sempre imprescindible para manter estes valores. Valores que, en todo caso, non é posible ter se os veciños e veciñas da Illa de Ons son expulsados da illa ou contan con maiores dificultades para acceder a ela. En consecuencia, e debido ao labor claramente prexudicial de dona María Ángeles Vázquez Mejuto na Illa de Ons e, polo tanto, no Concello de Bueu, don Daniel Chapela Durán solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reprobar a dona María Ángeles Vázquez Mejuto polo seu desenvolvemento como conselleira na Illa de Ons, causando un prexuízo á veciñanza e á illa. Segundo, dar traslado do presente acordo á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Nada. Ben, en todo caso, tal como me acaba de confirmar a señora secretaria, tanto no regulamento como na lei, se permite neste caso que cando é un asunto no que unha asociación de veciños, unha asociación queira intervir, pues ten esa posibilidade. Se a asociación de veciños quere intervir, ten a palabra, en todo caso podrá acercarse, se o estima, pues, a un micro, ou se nos se quere intervir. Bueno, boas noites a todos. Non me sorprende, bueno, os posicionamentos de ningún dos membros dos que estáis aquí, dos 17. Tiña claro cal iba a ser o posicionamento do Partido Popular, porque, bueno, entendemos que teñen que defender primeiro teñen que defender o partido e despois, si queda tempo e ganas, pois defendemos os veciños.
me sorprende porque, bueno, casualmente, tanto Elena como Santos Pires estuveron naquela reunión de máis de 4 horas, no que, bueno, nos costou bastante conseguir que, xa primeiramente conseguir que nos deran un acceso digno, porque non é libre, vale? A día de hoxe non temos un acceso libre ás nosas casas, porque son nosas, inda que eles non queiran recoñecer, as casas son nosas. Entonces, para que pudésemos acceder de alguna maneira ás nosas casas, tuvemos que presionar, manter unha reunión, pasar casi un verán inteiro, no ves que moitos dos que estamos aquí non podemos ir ás nosas casas, porque, bueno, chegaron aquí, repartiron un par de carnés, e os que non tiñamos o carné, porque non entendíamos que tiñamos que ter un carné para poder ir ás nosas casas, pois non podemos ir ese verán á illa. Entonces, bueno, naquel momento, sobre todo Elena, porque ti máis eu falamos un montón de veces e estabas defendendo e me chamaches un montón de veces e chamaches naquel momento a Valeriano, que hoxe xa non está con nós, e fixeron moita presión para que se cumpliran e para que se respetaran os veciños. Entonces, bueno, despois, cando pasan estas cousas así no pleno e por levar a contraria, non, entre outros, a ver, pois olvidámonos que, o sea, olvidades vos de que estades aí para defender, digamos, os veciños, que son polos que estades aí sentados todos, non? Porque estades aí para defender os veciños. E se de verdade vos parece que esta señora non é, o sea, non ten un trato, o sea, denigrante hacia os veciños, é que realmente, o sea, vades incluso en contra dos vosos principios, creo, porque é que ainda non tronte sale unha prensa despois de que deixaran a illa durante todo un día sin luz, non por nada, pola mala previsión deles, porque tiñan 3 grupos electróxenos ali e estaban os 3 estropeados, o sea, eso se chama ter unha boa previsión, o sea, temos ali 3 equipos e os 3 están estropeados. E temos o máis pequeno de todos que intentamos poñer en marcha, pero claro, non aguanta, se quema e hai que levar un quinto. E agora temos ali, temos 4 queimados e un novo. O sea, a previsión é moi boa. E a señora conselleira solamente sale na prensa para referirse aos veciños e decir que nos estemos callados porque a luz en la isla é gratis para os vecinos. Mentira. A luz non é gratis para os veciños, porque os veciños pagamos unha concesión que nos obligou a Xunta de Galicia para poder estar nas nosas casas. Entonces, la luz non é gratis para os vecinos de Ons, vale? E a agua tampouco é gratis para os veciños de Ons. E se queren que paguemos a agua e queren que paguemos a luz, nós non temos ningún problema, que nos reconozcan as casas e que nos poñan un contador, pero que nos poñan luz 24 horas, porque penso que temos dereito, porque illas en España hai centos de illas e todas teñen agua e luz, porque nós non temos agua e luz. O sea, de verdade que vos, sinceramente, pensades que esta señora non ten un trato denigrante hacia nós? O sea, de verdade, pensades? O que pasa que é política. Entonces, claro, eu entendo que, por un lado, vos tamén vides aquí a facer política, pero que vos estades olvidando de que para que podades estar sentados aí, tendes que defender a xente que está sentada no outro lado. E a verdad que nos estades deixando bastante tirados. Eu, co voso voto en contra, xa contaba, porque, bueno, entendo que esta señora ten bastante... O sea, ela fai o que lle dá gana, xa fixo naquel momento, pasou por enriba do que era vicepresidente, fixolle pouco caso ás chamadas incluso do presidente naquel momento, e incluso pasou do que ela firmou, que estaba sentada aí, estaba sentada aí, e vos estabades sentados aí. E vos sabedes que se firmou ese acuerdo. E para poder levar a cabo ese acuerdo, tuvemos que estar encerrados aquí unha semana privados da nosa vida. E salíamos do traballo e viñamos para aquí. E ainda estando aquí encerrados para facer cumplir un acuerdo, ainda tuvemos que aguantar insultos e risas e de todo. E a verdad que, se eso non é recibir un trato denigrante, me vades a perdonar, pero entón é que non sei, o sea... ou moito vos ten que, de verdade, moito vos ten que pesar as siglas para pôr unhas letras por diante dos veciños. E, bueno, a abstención tamén a entendo.
o mismo, o sea, vos vindes aquí, bueno, vale. De momento non se iniciou o debate da corporación. De verdad, me da igual. A mí, xa, sinceramente, o sea, quero decir, chega un momento no que é o que eles queren, e supoño que habrá alguén dando palmas e dicindo bien, que ya se van cansando e cada vez aquí son menos defendiendo. O sea, pero de verdad que a mí me gustaría que a todos os que estades aí, si tendes casa dos vosos avós, dos vosos antepasados, me gustaría que durante un ano vos fixeran o que nos fan a nós, que non deixaran, cando quixeras ir con un amigo teu a tomar un churrasco, que non puderas ir. Non puedes, porque tienes que quitarte un carné. Me gustaría que tuverades luz 4 horas. E, de verdad, me encantaría enseñarvos un vídeo da agua que teño eu na miña casa. A agua que teño eu na miña casa, se teño agua na miña casa, é porque tuvemos que gastar os cartos e facer un pozo. Cando a Xunta de Galicia está obligada a darnos agua e luz. Por qué? Porque nos obligou a estar nun réximen de concesión. Vale? E a agua que temos na maioría das casas está salinizada. E el señor Pepín vai a reunións do patronato dicindo que xa está conectada a agua desde o ano 2023. Es mentira. Está dicindo que os camiños ata Pereiró están rematados desde o ano 2023 e es mentira. E todo canto din é mentira. Vale? E é mentira. Entonces, que vos considerades, e eu, que moitos de vos estuvestes nesa reunión, me gustaría que lle trasladárades que o porqué, o sea, o porqué esa señora nos trata desta maneira. E por que esta señora, que vos sabedes, e estabades naquela firma daquel documento, e se recolleu que iba a haber unha reunión de carácter anual. Por que se nega a sentarse cos veciños? Cal é o problema? O problema son eu? Porque se o problema son eu, podía decir, no, me marcho, pero que non me dá gana. Porque ela é a conselleira, e ela ten que dar exemplo, e ela ten que gobernar, pois que lle caen ben e porque lles caen mal. E todos os que estades aí tamén, todos. Si vos caen bien, bien, e se vos caen mal, se aguanta, que vai no sueldo. O sinto moito, pero estades aí todos, estades aí para defender os veciños, e moitas veces por diferencias de partido, no, pues ahora voy a votar que no, porque en aquel momento el otro tamén dijo que no, facer un ejercicio de reflexión en algún momento, colledevos da man e defender os veciños, e de verdad que... E defender un parque nacional que dá cargos, que ten turismo lá, que os vedas aquí. Bueno, grazas, María. En todo caso, abrimos agora un debate. Se escutará en este caso tamén o posicionamento Seudiño. Escutaremos ahora xa os representantes dos grupos da corporación. Ten a palabra pedida Xosé Leal. Ben, boa tarde e noite a todas e a todos. A verdade é que foi bastante clara a presidenta da asociación, pois no sentir que teñen os veciños e as veciñas de Ons, non só os que están aquí hoxe no salón de plenos, sino os que, pois, por calquera razón non están e teñen unha frustración que eu creo que, e en parte, vou non dicir xa casi persoal, unha frustración compartida. E vou dicir compartida porque no ano 2018 o BNG, pois, trasladamos, estando aquí no goberno, trasladamos a través de Luís Bará no Parlamento, pois esa cuestión de que se crease esa mesa por Ons, e dame frustración como vocero do BNG, pois que algo que se creou, pois porque nós tamén tivemos parte de decir que se creara e que ao final, pois por sorte ou máis ben por desgraza, pois polo de agora non servise para nada, porque non se fixo tal como se tiña que facer. E indicar que, bueno, que o goberno, en este caso o goberno actual, como noutros gobernos nos que eu estiven e nos que liberou o alcalde Félix Juncal, pois o noso traballo coa veciñanza de Ons, tanto organizada pois dentro dos últimos anos a través da asociación como coa anterior asociación ou simplemente sin asociación, sino todos os veciños e veciñas reunidos en asembleas, que tivemos bastantes asembleas no centro social, casi non había semana en que non tivésemos esas xuntanzas no centro social. A verdade é que optamos por unha vía de mediación, pois habría xente que querería que fósemos máis contundentes, nós optamos pola mediación, optamos
por unha postura institucional de cara pois a garantir que a veciñanza fose escoitada, e entendemos que esa escoita activa, como se soe decir habitualmente, pois non se dá, e hai unha deixazón, pois, por desgraza, da propia asociación que aquí a verbalizou María, pero eu creo que xa pode ser unha deixazón incluso do resto de veciños e veciñas, que non debería ser, porque eu creo que se debe loitar sempre polo que se consideran causas xustas, e eu creo que a vosa sí que o é. E citaba tamén o caso do padroado das Illas Atlánticas, María, que, bueno, que por sorte, pois a asociación foi nos últimos anos xa convocada, porque a verdade é que era unha travesía no deserto que facíamos nós dentro do Concello, incluso tivemos un veciño que foi concelleiro, Adri, que tamén foi en representación do Concello, tocoulle tamén este ano Alberto, tocoume a min varios anos, e a verdade é que outra frustración que se dá en ese organismo, María o viviu personalmente comigo e xa nos ríamos ao salir dali, porque parecía que molestábamos porque ali só se iba a falar, con todo o respeto para o medioambientalismo, que lle gardo un gran respeto, pero parecía que só se iba a falar de gaivotas e de outra cousa, pero que os veciños de Ons non era unha parte fundamental, sobre todo cando era a problemática maior, e sobre todo porque son os que coidan da illa. Están os traballadores de parques que fan a súa labor, pero os que desbrozan, os que fan un mantemento da illa, pois moitas veces son os veciños e as veciñas. E entón eu creo que en esa línea na que o Concello, pois o grupo de goberno, neste caso, tanto o PSOE como o BNG, que xa levamos tendo mocións conxuntas incluso no Parlamento, non me vou a retrotraer pois aquela famosa que por un voto pois non se conseguiu cambiar a lei. Non vou a decir tampouco quen foi o que votou o que cambiou ese sentido do voto, porque os que o queren saber o saben. E bueno, nos entendíamos e seguimos entendendo en que o apoio ao movemento veciñal ten que ser fundamental, ten que ser en conxunto da corporación, como corporación somos máis fortes, pero tamén ten que haber esa parte que como goberno levamos a cabo, e mesmo mo lembraba o alcalde, efectivamente, incluso pois sendo un acicate pois a hora de insistir en esa convocatoria da Mesa por Ons, pois xusto o día anterior á propia celebración desta visita, pois tamén enviamos un escrito solicitando, reiterando pois esa necesidade desa xuntanza, que non se nos foi respondido, e que non sei se, bueno, a asociación o sabe porque yo trasladei á presidenta, pero si nos deron pois un segundo traslado, non sei se para calmar esta votación ou non, ou para intentar calmar o ánimo dos veciños, pois nos comentaron que se iba a convocar próximamente a Mesa por Ons. Parece o anuncio dunha película de próximamente en sus pantallas. Entón, eu creo que en ese aspecto como goberno pois mantivemos tamén unha xuntanza coa directiva da asociación e expusemos claramente pois cal era o noso papel e o que queremos seguir xogando como un garante de que hai ese apoio institucional que se pode trasladar tamén a corporación, a través da corporación vaya por diante con o noso voto a favor desta reprobación, que eu se me poño, se me envalentono, hasta reprobaría a Rueda, iba a salir Rueda Valenzuela, perdón, a Garrido Valenzuela, creo que o presidente do Padroado, pero bueno, esa é outra batalla. E eu creo que temos que como corporación, pois mostrarnos o voso apoio. Como goberno tamén temos que seguir loitando porque esa Mesa por Ons sexa unha realidade donde sexa. A mí xa me dá igual se temos que ir a Compostela, a Madrid, a CIES, xa me dá igual, porque o importante é que se faga. Que se teña tamén en conta que se a veciñanza e o Concello prefiren que se faga aquí porque é onde está pois a raíz do problema, pero bueno, desde aquí teredes o noso apoio, falo como BNG, pero fago tamén extensivo o outro membro do goberno, e nada, eu creo que co que salga hoxe daqui, pois ten que ser, sobre todo, ganas de seguir reivindicando e, sobre todo, seguir mantendo dentro do que cabe, que sei que nós aí tamén levamos algo de María, sempre nos canea un pouquiño, porque ela máis de sangue quente, nós somos máis de cabeza fría, pero, bueno, temos que facer contrapesos e seguir mantendo, digamos, a cordura,
e sobre todo pois facendo escoitar pois que a veciñanza de Ons que sigue reclamando pois por un lado que se reprobe a Ángeles Vázquez, que o tedes claro e os feitos o demostran, pero sobre todo que se convoque por fin a mesa por Ons e que se traten, que non é convocar por convocar, que hai veces que pensamos que só é unha convocatoria, unha reunión, non, que se resolvan os temas que se teñen que resolver na mesa por Ons, na que teñen que estar, ademais dos que hai citados, o Padroado das Illas Atlánticas tamén debería estar porque é parte fundamental e deberíamos tamén incorporalo a esa mesa por Ons. Unha intervención máis. Echamos a primeira ronda, abrimos un... Elena. Bueno, en primeiro lugar, quero aclararnos, aínda que xa o dixo o alcalde, decir, no sentido do voto era abstención, non era o voto en contra, estaba máis recollido neste caso no certificado da comisión informativa. Eu entendo que en este caso a presidenta María que lamente, en este caso o noso voto, e para nada é a defensa nin de idea, nin de partido político, nin muitísimo menos, é dicir, nos dende logo non estamos de acordo coa reprobación, é dicir, nin con esta, nin con ninguna, é dicir, o que se vai a traer aquí cada mes, dependendo de que, unhas reprobacións, creo que, pola miña parte, e no nombre tamén do grupo, creo que sempre manifestamos que había determinadas decisións, determinadas declaracións e determinados a veces comportamentos por parte da conselleira que non nos gustaban, e así tamén o dixemos tamén públicamente, incluso nas reunións, e cando houbo que salir a defender, como foi naquel momento aquel acordo onde todos estivemos aquí aquelas 4 horas e despois elas sacan na prensa dicindo que era ao contrario do que estaba firmado, creo que aí que sí que demos a cara tamén polos veciños e aí estivemos. É dicir, eu non entendo tampouco, as reprobacións, pois sí, están ben, non deixa de ser un xesto, pero creo que, como ben tamén decía agora o voceiro do BNG, creo que o importante, primeiro, é que convoquen dunha vez por todas esa mesa, e pando menos tamén que justifiquen por que se din que se vai a facer en maio, se desde a Dirección Xeral de Patrimonio Natural se manda un correo dicindo, non somente creo que o Concello, senón tamén a Asociación de Veciños dicindo que se vai a facer en maio, que finalice en maio e que non se convoque e que non se diga. E eu, sinceramente, das declaracións da conselleira outro día, cando foi o tema da illa, a min o que me demostra, dende logo, que hai, non sei se é descoordinación ou se a consellería, en este caso, ela, o gabinete vai por un lado e a Dirección Xeral, que polo menos non se comunicaron, porque ela fala de finalizar, que se convocará cando finalicen as obras. Que obras? Porque, claro, aí están facendo obras, en este caso turismo, se se vai a esperar a que rematen as obras da capela, que aquí na moción se fala de que non está previsto, de que non se sabe cando se van a empezar, é dicir, o conselleiro ali anunciou que sí que se farían a partir de setembro, outubro, que as vai a facer a empresa Traxa, de feito explicou o procedimento que se iba a facer, é dicir, sí que hai, cando menos, unha previsión de inicio de obra, pero que non podemos estar esperando é dunha convocatoria que se ten que facer anualmente, que pasen 3 anos que non se convoque, que non se justifique o porqué non se convoca, e sobre todo cando se está pedindo, cando hai un acordo plenario, a min, pois sí, tamén me molesta profundamente, pero creo que, chegar a reprobar, en este caso, as declaracións ou a propia persoa da conselleira, e como ben tamén digo na moción, e con todos os respetos, é dicir, eu aquí non veño nin a estar en contra duns ou en contra doutros, pero sí tamén me sorprende que en este caso o concelleiro propoñente, é dicir, a toda agora estaba no noso grupo municipal, e aquí fala de expulsión, hai anos que se leva, que hai ese como pon aí, carácter lesivo, é dicir, onde estivo a toda agora tamén metido? Porque eu creo que nunca manifestou esa oposición ou esa crítica hacia a consellería ou sequera o goberno galego. E el tamén estaba en postos de responsabilidade e en postos do partido, sobre todo en Santiago, para poder poñer encima da mesa este tema, e tampouco o fixo. Claro, é dicir, dependendo de onde estemos, temos un determinado comportamento, un posicionamento e despois temos outro. A que concelleiro le facemos caso? Cando está representando o Grupo Municipal do PP hai 6 meses ou de agora? Home, todos podemos rectificar é de sabios, pero tamén parece demasiada coincidencia, que susto, que é o mesmo que pasou antes coa moción do tema da lingua, que é, pois tamén en este caso o conselleiro, que era do que dependía el como cargo do partido. Por lo tanto, eu tamén creo que temos que ser tamén aquí un pouco serios en ese sentido e tamén saber onde está cada un.
Eu creo que como responsable neste caso do Partido Popular, desde que empecéi ou desde que retomei a actividade política, estiven aquí agantando, creo que moitas veces aquí cando que? Como? Elena, un segundo. Perdón un segundo. Non se pode interrumpir, estamos na celebración da sesión do debate. En todo caso, cando rematemos o pleno, pode haber un turno de intervención do público. Vale, gracias. Vamos a ver, creo que estivemos sempre aquí, ou polo menos a nivel en nombre do grupo manifestei sempre a miña disposición a colaborar. Se poderá facer moito pouco ou nada, porque moitas veces un tamén se vai para casa con esa sensación pois de frustración, como pode ser agora mesmo. Eu non entendo por que non se convoca unha reunión, e así tamén yo transmitín, que se hai que poñer bueno, que hai que coordinarse con varias cosas. Me parece, vale, hai que coordinar a turismo, a facenda, non sei que, vale, pero creo que os gabinetes están cheos de xente para facer eses traballos. E se se queda de facer en maio, vale, pois en maio, pero como moito a primeira semana de xuño, pero que non podemos estar esperando a que se convoque, porque non é serio, a mí, entende logo, non me parece serio. Pero iso non quere decir, o sea, que eu tiña que vir aquí e a reprobar. E o feito de que non se reprobe as declaracións da conselleira, ou neste caso, a conselleira quere decir para nada que o Partido Popular non este apoiando os veciños de Ons. Se o queredes entender así, pois mira, eu lamento que sexa así, porque, dende logo, creo que nós, que temos demostrado que cando se nos chamou, que aí estivemos. E pois, tamén me parece, pois, o mellor insusto en ese sentido, que se posicione, pois están con nós ou están contra nós, dependendo das determinadas votacións. Aquí hai un momento se trataron outras mocións para un pabillón polideportivo, por exemplo, e o Bloque vota en contra, o sea, recoñece que sí que fai falta, pero se vota en contra. Iso non quere decir pois que non se vai a facer, tal, pois isto é exactamente igual, é dicir, eu creo que cada cousa na súa xusta medida, pero para nada nos estamos amparando nin o comportamento, nin as declaracións, ou eu polo menos falo no meu nome, é dicir, creo que non estamos nin amparando nin sendo paraguas de ninguén. Eu teño que decir, creo que este tipo de cuestións hai que plantesalas onde hai que plantesalas, e cando se esa reunión da mesa de Ons, pois o primeiro que hai que facer, pois unha cuestión de orden plantexar e decir claramente o que se pensa e o que se está facendo en este caso, non só coa Corporación Municipal, porque ao fin e ao cabo somos a Corporación Municipal, é dicir, os representantes dos veciños e a Asociación de Veciños tamén. Entón, sí, reprobar, se pode reprobar, porque se vai a reprobar, pero, bueno, está moi ben, pero eu creo que o que temos que facer é, en este caso, pois seguir traballando, manternos unidos, porque o mellor, bueno, pois si tamén cada un, e dependendo de como se levanta a man, se pode interpretar que se estás comigo ou estás contra min, é dicir, eu volvo a decir que, dende logo, o Partido Popular de Bueu non está en contra dos veciños da illa, nin da Asociación de Veciños. Non estamos en contra. Se poderán non entender determinadas votacións ou determinadas declaracións ou decisións que tomamos, pero creo que nós estamos aquí para intentar colaborar con vos, para poder traballar con vos e conseguir esas demandas que tanto queredes. E, sobre todo, bueno, por exemplo, o tema da capilla. A min sí que me molestou que non se convidara, polo menos, a un representante da asociación. Se manda a un representante de cada grupo político, se convida ao párroco, e eu preguntei, e digo, por que non se... Cando as fotos que se enviaron á Consellería e que se lle remitiron da Igrexa foron fotos enviadas pola asociación, ou cando a mí, polo menos, foron as que me remitiron e que se lle transmiteu varias veces, de decir, pois mirade como está, en que estado está, é dicir, o traballo que se está facendo de intentar colaborar entre todos. Polo tanto, xa digo, nós reiteramos a nosa disposición para seguir colaborando con nós, pero a reprobación da conselleira nos imos a abster, nada máis. Abrimos unha segunda, Daniel. Si ben, primeiro vou facer alusión ao que comentou María, despois vou responder un par de cuestións. Moitas grazas, María, pola intervención. Como xa trasladamos no pleno, pois creo que todo apoio. E vou seguir estando aí, non? Gustaríame, si, responderlle a portavoz do Partido Popular que me preguntaba que facía eu cando era concelleiro do PP. Pois mire, o ano pasado, sendo concelleiro do Partido Popular, por exemplo, axudei a un veciño de Bueu que quería presentar ante o Parlamento de Galicia diferentes peticións sobre a illa de Ons a fiscalizar, axudeille a presentalas e intentar que o Grupo Parlamentario Popular se fixese cargo desas preguntas, por exemplo. Cando foi o encerro do ano 2020, pois falei con vostede en reiteradas ocasións sobre esa cuestión.
Cando, antes das eleccións autonómicas, cando a Asociación de Veciños que preside María José Pérez pois tiña diferentes peticións, pois intentei conseguir todas elas para poder dar traslado delas. Creo que a xente cando se vai moitas veces é por algo. E que se estea dicindo que eu non traballei, home, creo que as cousas están aí, os whatsapps están aí, os informes que se trasladaron están aí, o traballo para que a Consellería de Medio Ambiente respondese as preguntas dese veciño que se presentaron por unha vía que ten o Parlamento de Galicia, pois están aí, e ese é un traballo que fixen tanto antes como agora. Que agora teño máis liberdade para presentar unha moción propia? Sí, evidentemente, porque non a teño que consultar. Evidentemente, teño máis liberdade para facelo, pero creo que o traballo sempre estivo aí. E eu considero, anotar aquí non para dicir que quería pensar que os 17 membros non da corporación íbamos a estar de acordo nisto. A mí sorpréndeme que si se considera que é un despropósito que pasa coa mesa por ons, que si se considera que é un despropósito que non se convida a Asociación de Veciños, que si se considera que todo o que está facendo esta señora está mal, eu entendo que o lóxico, si todo o que está facendo está mal, basicamente, que entón esa persona se lle diga, oes, está lo facendo mal. E para iso, pois, aprobamos un acordo no pleno. Ou esa é, polo menos, a proposta. Entón, polo tanto, eu, como dixen xa, o meu traballo estivo aí antes e agora, tamén, e pódese consultar, pódese coñecer, pódelle preguntar a deputados e deputadas do Parlamento de Galicia do Partido Popular sobre ese traballo, e se non teño eu as mensaxes, non se preocupe que tamén llas podo facilitar, pode consultar todo o que queira, porque o traballo sempre estivo aí. O que ocorre que agora pois podo presentar estas cousas libremente. Ben, pois si procede unha segunda quenda, se non, procedemos, polo tanto, a votación da moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán para a reprobación de dona María Ángeles Vázquez Mejuto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Pasamos o seguinte bloque de asuntos, que actividade de control. Punto número 9, dación de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal desde a derradeira sesión ordinaria. Punto número 10, dación de conta da resolución da alcaldía ditada desde a derradeira sesión ordinaria do pleno. E punto número 11, en actividade de control, mocións urxentes, o Goberno vai a solicitar a inclusión de un dos asuntos que a aprobación ten que ver xa cos asuntos iniciais da orde do día, e ten que ver coa aprobación do expediente de contratación da obra de reforma enerxética e rehabilitación integral do pabellón polideportivo de Beluso, por tramitación anticipada. A urxencia creo que xa está suficientemente exposta, como digo, no debate deses asuntos iniciais, ten que ver coa premura de poder adxudicar, executar as obras tamén antes desa data, entre mediados de novembro e principios de decembro, pola posibilidade de alguna pequena prórroga ou ampliación dese prazo. É importante tamén simultanear a tramitación por este sistema de contratación ou de tramitación anticipada tamén coa concertación da operación de préstamo, habida conta que a adxudicación quedará en suspenso en tanto canto non se teña concertada, de non ser así, obviamente, esa operación de préstamo. Por lo tanto, prácticamente temos o deber de agilizar a impulsión destes dous asuntos, a operación de préstamo por lado e tamén a aprobación de expediente de contratación desta obra. Esa é a razón da ausencia, en todo caso, sometemos a unha primeira intervención, se procede, da ausencia, se non procedemos a votación da declaración da ausencia, sin relación con urgencia. Sí. Que, bueno, quería pedir que igual que nos mandaron o tema da piscina tanto por correo como por WhatsApp, que cando sexan este tipo de cousas que tamén non lo remitan por WhatsApp, porque non, ás veces non estamos totalmente pendentes por correo. Votos, procedemos a votación, por lo tanto. Votos a favor da declaración de urgencia? Por unanimidade. E pasamos ao debate do asunto.
principio, unha proposta de alcaldía, pero, bueno, lle cedo a palabra ao concelleiro de contratación para que dé lectura, neste caso, tamén a proposta. Ben, eu creo que pouco cabe decir máis do que explicou o alcalde, o que si vou dar lectura aos puntos, e non é por ser redundante, pero volver a agradecer o traballo, neste caso, de Secretaría de Contratación e o seu posterior informe de intervención, sempre aparellado pois por esta premura a hora de acelerar os prazos pois nun proxecto importante que necesita desta axilidade. O que se propón para o Pleno é o seguinte. En primeiro lugar, declarar justificada a necesidade de celebrar o contrato de obra de reforma enerxética e rehabilitación integral do pabillón de Beluso e o cumprimento e realización dos fins institucionais do Concello de Bueu en base á natureza e extensión de ditas necesidades, así como a idoneidade do seu obxecto e contido para satisfacelas, nos termos sinalados no informe asinado de 22/5/2025 polo concelleiro delegado da área de contratación pública. Segundo, aprobar o expediente de contratación da obra de reforma enerxética e rehabilitación integral do pabillón de Beluso por procedimento aberto simplificado, tramitación anticipada e con pluralidade de criterios de adxudicación, con un valor estimado de 1.445.630,18 euros, sendo o IBE do 21%, 303.582,34 e ascendendo o orzamento base de licitación a 1.749.212,52 euros. Terceiro, aprobar a tramitación anticipada do gasto polo importe antes citado, sometendo a adxudicación do contrato a condición suspensiva da efectiva consolidación dos recursos que han de financiar o contrato de obra que se corresponderá coa asistencia de crédito adecuado e suficiente no exercicio 2025 para facer fronte ás obrigas derivadas do contrato. Cuarto, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares, PCAP, suscritos pola Alcaldía o 22/5/2025 e dispor a apertura do procedimento aberto simplificado de contratación con pluralidade de criterios de adxudicación, prezo e tramitación anticipada, sometendo a exposición pública o dito expediente xunto aos PCAP e o proxecto técnico denominado Proxecto Reforma Enerxética e Rehabilitación Integral do Pabillón de Beluso, asinado por Diego Pastoriza Estévez e aprobado por acordo plenario do 7/4/2025, ordenando a publicación dos correspondentes anuncios de licitación do contrato no perfil do contratante do Concello de Bueu na plataforma de contratación do Estado, acceso a través da ligazón habilitado a tal efecto e no tabuleiro electrónico de anuncios, acceso directo dende a sede electrónica do Concello de Bueu. Dar conta do acordo que se adopte o Departamento de Intervención para o seu coñecemento a efectos oportunos e dar conta do acordo que se adopte a Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno na súa seguinte sesión. Bueno, creo que o tema está suficientemente exposto. Abrimos unha agenda de intervención, se procede. Un segundo. Ou superar o 1.000.000 de euros. Sí. Somos europeos. Pero hai que engadir aquí, entonces, no punto de acordo, hai que facer unha engárrega para que a publicación se faga tamén no diario oficial. Non é Sara. Non? Non é Sara, por 300.000 euros. Está correcto. Eu, cando se pasa dos millóns, se mantén, por lo tanto... Non, son 5.348.000. Vale, moi ben. Bueno, sometemos, por lo tanto, a votación da aprobación do expediente de contratación, os puntos, en este caso, de acordo que acaban de ser leídos polo concelleiro de contratación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto, queda aprobado o expediente de contratación. En principio, comentaba antes da sesión de que había un asunto tamén. Estuvemos valorando se incluílo ou non tamén por urgencia. Finalmente, decidimos retrasarlo. Mañá mesmo procurarei, en este caso, xa convocar a comisión informativa, establecer unha data para a celebración dun pleno extraordinario. Veremos se con este único asunto hai algún asunto máis, tendo en conta que a ordenanza fiscal do ICIO hai unha modificación que creo que remataba o día 2
o prazo de exposición pública a alegacións, por lo tanto, habrá que ver se se presentou algunha alegación en dito prazo ou se hai algún asunto que poida ser, como digo, incorporado a esa sesión extraordinaria que se convocará, insisto, tan pronto sexa posible. Sí. Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Vamos a dar lectura ás que algunhas quedaron pendentes da sesión anterior. En todo caso, as primeiras que están aquí anotadas neste documento son as formuladas no pasado pleno por parte do señor Chapela Durán. Se quere poder formulalas, irei respondendo-as unha a unha. Si, ben, como avanzan os convenios de Meiro e a Rosa e as obras do Concello que ten que acometer na Rosa e que intentar manter limpos os espazos municipais? En canto ao de Meiro, está pendente de que se formalice mediante asinatura do correspondente convenio. E no de Roza, a Diputación de Pontevedra redactará un novo proxecto técnico a petición da veciñanza. Unha vez redactado, continuarase coa tramitación administrativa a través do correspondente convenio. Vaise facer unha reunión coa veciñanza da Rúa Pazos Fontenla para explicar o proxecto que se anunciou na prensa? O Concello ten por costume estar en contacto permanente coa veciñanza cada vez que se promove un proxecto de obra, a través do sistema que se considere en cada momento. Existen novidades do Bo Romano? Non, ningunha. Existen novidades da Xunta de Galicia no caso do Bo Romano e da Biblioteca Municipal Torrente Ballester? Non, a subvención solicitada para o financiamento do equipamento audiovisual deste espazo foi desestimada. Que accións hai previstas en materia de igualdade? Como xa é habitual, dende a Consellería de Igualdade céntranse os esforzos no fomento da coeducación. Ata finais de curso estamos levando a cabo uns obradoiros con perspectiva de xénero nos centros educativos na vila que contan cunha grande acollida. Ao remate, a empresa que os está impartindo elaborará un informe cos resultados. As próximas actividades irán pensadas para a efeméride do 25 de novembro, Día Internacional contra as Violencias Machistas. Antes teremos unha actividade de formación para persoal sanitario coa data aínda por concretar. E dentro de todo isto tamén traballaremos nas actividades e accións necesarias para levar a cabo os plans de igualdade. Existe algún informe pola estabilidade de Pazos Fontenla? Hai veciños que alertan das accións do río na rúa. Non nos consta dita situación, pero, en todo caso, de habela sería unha competencia do titular de dito vial e da canle do río, é dicir, a Consellería de Infraestructura da Xunta de Galicia. Que medidas existen para que persoas próximas aos edís non teñan acceso aos exames dos procesos selectivos? As súas pseudoacusacións non merecen ningunha resposta, posto que pon en dúbida a honorabilidade das persoas que conforman os diversos tribunais dos procesos selectivos. Como vostede sabe, os concelleiros e concelleiras non poden formar parte deles por mandato legal. Que colaboración hai co evento Electropicnic que se iba a celebrar en Semana Santa e tivo que cancelarse? A actividade está organizada polo Concello de Bueu coa colaboración do tecido asociativo do barrio da Banda do Río. Por iso tramitamos a solicitude do Espazo Porto de Galicia e a instalación das conexións eléctricas. Despois da súa cancelación polo mal tempo, estáse xa organizando unha data alternativa. Que novidades hai para Chans? Chans é un espazo propiedade da Comunidade de Montes da Parroquia de Santa María de Cela. Por que motivo o alcalde de Bueu, Félix Juncal, asiste a reunións de comunidades de veciños en representación dunha asesoría? É compatible esta actividade coa dedicación exclusiva que percibe? O desenvolvemento do meu cargo como alcalde do Concello de Bueu en réxime de dedicación exclusiva non é incompatible con ser propietario de sociedades mercantís sen percibir retribución económica por realizar ningún traballo. A presencia ocasional na celebración de algunha reunión nalgunha comunidade de propietarios non é incompatible co exposto anteriormente, xa que non menoscaba en ningún momento o desenvolvemento do meu cargo de forma exclusiva. A situación xurídica deste réxime de exclusividade foi avalado por diversos informes xurídicos, entre os que estaban o do despacho de Calixto Escariz e da anterior secretaria Nuria Lobato, con data de 2012 e 2013. Este criterio é compartido pola actual secretaria a petición da alcaldía. Levo 30 anos na corporación e nunca me considerei mercenaria na política, nin sen escrúpulos, e espero que o día que deixe esta corporación siga tendo a mesma opinión. Por que motivo se sitúa embalado na parte dereita da intersección da rúa Alexandre Bóveda con Montero Ríos? Esta situación vai se reiterar no tempo? Trátase dunha medida provisional de carácter disuasorio. A xefatura da Policía Local xa lle trasladou ás persoas que habitualmente estacionan nese espazo
que, tendo en conta a sinalización existente, aínda que con necesidade de volver a repintar, así como a proximidade á intersección coa rúa Alexandre Bóveda, facían caso omiso. Ante esta situación, a Policía Local adoptou esta medida co carácter mencionado anteriormente. No ano 2021 celebrouse o primeiro encontro do libro da Península do Morrazo. Existe previsión de darlle continuidade a este evento? O primeiro encontro do libro da Península do Morrazo naceu dende a Concellería de Bibliotecas, Arquivo e Patrimonio do anterior mandato co fin de reunir bibliografía institucional e comarcal, dando a coñecer a veciñanza. O propio evento naceu coa idea de ser itinerante e bianual co obxectivo de espallar a nosa cultura por todos os concellos da comarca, mas a pesar do interese do seguinte concello en celebrar o encontro, non tivemos máis novas ao respecto. En que punto se encontran as obras da Estrada Provincial de Meiro? A pregunta xa foi respostada en parte anteriormente. En todo caso, a día de hoxe non podemos falar das obras nin do seu estado, porque aínda non deron comezo. Quererá referirse o concelleiro ao estado do proxecto técnico da obra de dito vial. Como avanzan as previsións a respecto do camiño da Torre da Sobreira? Están pendentes de aprobación os correspondentes expedientes de contratación, tal e como se comprometeu dende a Alcaldía. Primeiro aprobarase o expediente do vial da Torre, que espero que sexa algo inminente, e ao longo de 2025 tamén sairá adiante o da Sobreira. Vaise realizar unha actuación de mellora do aparcadoiro sito en fronte do barro Solos Vientos antes da tempada estival? O Concello de Bueu leva a cabo ao longo do ano diversas actuacións de mantemento e ou mellora de aparcadoiros disuasorios e non só ao comezo da tempada estival. Deuse comunicación do acordo da sesión plenaria do mes de maio a Portos de Galicia a respecto da pesca recreativa. Existe resposta? Sí, dentro do Departamento de Secretaría deuse traslado do acordo plenario a Portos de Galicia, pero a día de hoxe non se recibiu ningunha resposta ao respecto. Está previsto a existencia dunha programación cultural durante os días de semana do verán. En que consistirá? Sí, ao igual que o ano pasado, desde a Concellería de Cultura, xa hai programados diversos espectáculos escénicos, sesións de cinema, actuacións musicais, coloquios, organización de festas nas parroquias e outras actividades, así como colaboracións co tecido asociativo da vila e que se darán a coñecer cando se anuncie o programa de verán. Está previsto reparar o chan da sala multiusos do Centro Social do Mar ou impedir o acceso ás zonas deterioradas? Agora mesmo están só marcadas cunha cadeira ou sen sinalizar. Pois tan pronto sexa posible, procederemos ao arranxo. Agora ten a palabra o señor Santos Pires. Sí. O aviso legal de privacidade da página web non existe. O aviso legal de privacidade da página web non existen, ademais a Oficina de Xestión Tributaria non inclúe ningunha mención á política de protección de datos nos requerimentos. A página web municipal estamos pendentes de poder adaptala á normativa tras a revisión anual coa empresa encargada de protección de datos do Concello. En canto a Oficina de Xestión Tributaria, e tras facer a pertinente consulta, isto é o que nos indica. Aparece esa resposta. Bueno, dou lectura, se quere, a todo o que pon. Tras consultalo coa asesoría xurídica en protección de datos, infórmanos de que a normativa actual e Lei de Protección de Datos non obriga especificamente as administracións a introducir normativa sobre protección de datos nos requerimentos ordinarios de documentación ao administrado. Todos os requerimentos de documentación que saíron desde a Oficina de Recaudación son validados e asinados polo técnico correspondente do Concello de Bueu antes de sair á rúa. Os modelos de texto de requerimentos de documentación foron, así mesmo, validados polo Concello de Bueu desde que se comezaron a utilizar e nunca se nos indicou que tivesen que ser modificados. Comparamos estes con outros requerimentos realizados por outros departamentos do Concello de Bueu para poder actualizar sempre os nosos modelos, pero tampouco inclúen nada respecto da normativa de protección de datos, xa que non é algo obrigatorio nos requerimentos. Se os requerimentos se efectúan a un terceiro interesado no procedimento, por exemplo, un posible herdeiro dunha persoa falecida, síguese o estipulado ao respecto no informe xurídico, aparece aí número do informe xurídico da Axencia Española de Protección de Datos, no que se pronuncia expresamente sobre esta casuística de terceiros. En este informe, a Asociación Española de Protección de Datos entende que dado que o terceiro ten que coñecer uns datos mínimos do contribuinte para poder verificar o pago da débeda, sería suficiente coa anonización parcial dos datos omitindo o DNI do obrigado tributario e o seu domicilio fiscal. A xustificación
e que se sobreentende que o nome teno que coñecer o terceiro porque é un dato achegado polo mesmo, por iso non inclúe na anonización o dato do nome e apelidos. Agora toca interpretarlo. Me permites un pouco un pequeno matiz? Posiblemente pasar, Manuel, vouche dar a razón, sin que sirva de precedente. No, que non sirva de precedente. No, tiñas razón no caso no que non aparecía específico na página web. No informe está, na auditoría que tiven por videoconferencia está comentado coa... Sí. A auditoría está, claro. Só como a ti, que non van a pensar que non lo fai. No, pero para nos... No, é a... Non vai pasar o mesmo co Concello de Cangas, o delegado está acusado de subvención de terrorismo, porque capturaron os datos e ten unha denuncia do delegado porque pagaron o rescate dos datos. Bueno, evidentemente non foi o Concello, pero justamente coincido o pago do rescate unha factura que se paga a empresa de protección de datos. Cuidadito, non é unha coña, penso eu. Eu xa pasei a época. Mira, xa pasei a época en que me chamaban terrorista, que xa tuven, Manolo, é unha broma, pero... Bueno, en todo caso, se se detectan errores que poda haber, digamos, ou certas irregularidades, pois é... Correcto. Veremos se o que haxa que modificar se modificará e se correxirá. Elena. Cales foron as razóns polas que o Goberno municipal non solicitou a adhesión ao programa Máis Benestar da Deputación de Pontevedra, a pesar de estar aprobado o acordo por unanimidade da Corporación Municipal no pleno ordinario de decembro do ano pasado, onde se instaba o Goberno a iniciar os trámites necesarios para solicitar a adhesión no Rexistro de Entidades Colaboradoras da Deputación? Pois houve un retraso no traslado do citado acordo do Departamento de Benestar Social Municipal. Unha vez detectado o erro, xa se deron as indicacións pertinentes para que se comece coa tramitación do mesmo. Tendo coñecemento polos medios de comunicación do anuncio de posibles movilizacións por parte do persoal municipal, se desde a alcaldía non se actúa para poñer fin ao conflicto que está destapando nun ambiente laboral insostible, consta formalmente denuncia presentada. En caso de existir denuncia, en que data se presentou? No caso de existirse a denuncia, está activado o protocolo de actuación correspondente? Foron designados aos membros que formarán parte da Comisión Instructora das Denuncias de Acoso Laboral, Acoso Sexual e por razón de sexo, tal e como se recolle no primeiro Plan de Igualdade do Persoal do Concello de Bueu? Tal e como se confirma dentro do Departamento de Recursos Humanos do Concello, actualmente non consta denuncia, pero si un escrito dun sindicato no que se expoñen uns feitos. Ese escrito foi trasladado á empresa de prevención de riscos. Polo momento non consta denuncia, polo que non se activou o protocolo de actuación correspondente. En canto á última pregunta, indicar que o plan aprobouse no pleno pasado e que actualmente estamos ultimando a convocatoria para a creación de dita comisión e dos membros que formarán parte dela. Están rematados os traballos de mantemento que tiña que facer o Concello na vivenda anexa á casa número 2? Que traballos se levaron a cabo por parte do Concello na vivenda? Queda pendente por facer algún traballo máis? Non está prevista a limpeza das ervas do tellado de todo o inmoble? Os traballos que se consideraban necesarios a cometer foron realizados pola Brigada de Obras, quedando pendente a valoración de levar a cabo unha actuación integral en dita cuberta, en lo que pola de agora non se teña decidido. En todo caso, non nos consta que dende aquel momento houvese ningún tipo de incidencia. Por que o Goberno recorre en apelación á sentenza do Xulgado Contencioso Administrativo de Pontevedra na que se estima íntegramente o recurso presentado por unha veciña contra o acordo do Pleno de aprobación definitiva do inventario de camiños de Bueu e se condena ao Concello ao pago de costas procesais? Correspóndese co que a representación procesual do Concello, a través do pertinente informe, se nos recomendou. Sí, bueno, estas son, en todo caso, as que estaban por escrito, as que consta por escrito. Abrimos ahora, en todo caso, se procede, pois, un turno de rogos e preguntas. Pois sería un rogo, bueno, do rogo, non sei tampouco moi ben se... quería, bueno, por parte da alcaldía, que un pouco se investigue, porque me chegaron varias queixas de que na policía local que se está pedindo, bueno, a calquera persona que vai ali para facer calquer tipo de... que se lle está pedindo unha fotocopia do DNI para actualización de datos, non sei que. Entón, non sei se é por decisión, neste caso, do Cabo Xefe, ou se, bueno, se en este caso a alcaldía pois está enterada deste feito.
que se lle pide unha fotocopia do DNI. E despois, que tamén, que, bueno, non sei que criterios estades facendo para, cando facedes cando, bueno, as persoas maiores cumplen os 100 anos, no? Como neste caso, porque houve, bueno, tamén un señor que cumpleu anos, creo que a semana pasada e tal, e un pouco, como veo a noticia este día de Catalina, bueno, que foste esa, pois non sei se iso ten que solicitalo neste caso a familia, non sei, claro. Entonces, bueno, pois eso, porque é máis recente, porque aparte, pois, agradezo incluso esa pregunta, non? Porque polo menos permite que se explique, non? Que o alcalde se manifestou en varias ocasións que cando se nos convida a poder, en este caso, acompañar a unha persoa que queren conmemorar, celebrar os 100 anos, vou encantado. Quero que todas as veces que nos solicitaron fun sempre. O que é evidente que coa Lei de Protección de Datos a alcaldía non pode saber cando unha persoa cumpre 100 anos. Non é exactamente. En todo caso, pois efectivamente vou encantado a calquera casa, familia que o soliciten, porque eu creo que é unha moi boa nova e, por tanto, que se poida compartir ou incluso que esa persoa poida ter ese día bonito tamén na prensa, non, con unha foto acompañada da familia. Pois xa digo, sempre a alcaldía, sempre que se me pediu, pois creo que en ningún caso faltei ou fallei, non recordo, nunca. Eres tú. Buenas noches. Bueno, yo antes de nada quería comentar, porque estos días, sobre todo por la zona del Outeiro del Norte, se hicieron unas limpiezas en las cunetas, una empresa, y no hicieron la recogida. Claro, y después el viento al final volvió para las casas, entonces los vecinos sí que se están quejando porque tuvieron, ya normalmente todo el año cada vecino se encarga un poquito de su zona, pero si se está encargando las limpiezas, esta empresa, no sé, ahora no voy a decir el nombre. Foi feito por persoa municipal. ¿Perdón? ¿Hay los municipales? Bueno, no sé. A única persoa de desbroce do Concello realizou ese desbroce. Bueno, pues si es del Concello, perfecto. Yo creí que era una empresa externa y no hizo la recogida. Entonces, simplemente dar ese ruego, que por favor recojan. Después, otra cosita es, lo más importante es que ya no es un ruego, es una plegaria, porque justo hace un mes, en el anterior pleno, pedimos si se puede limpiar la pegada, lo que está en el centro social, y sigue sin limpiarse. Sobre todo, como dije, está en el centro, está en una zona visible, está encima del mural de Martaguer, y sobre todo porque, bueno, es la visión que reciben los visitantes y los turistas que ya están llegando al pueblo. Entonces, a ver si, pues antes de, bueno, en estos días sí se puede llevar a cabo esa limpieza. Y después también nos comentan vecinos de a ver si había posibilidad de más presencia, pero en Bon, porque claro, para la playa hay una zona que está peatonal y los coches siguen aparcando como siempre en doble fila, y poner en la parte izquierda de la bajada el que no puedan estacionar, porque si no los coches no pueden salir de las casas. Aún no empezó el problema de las playas y en este momento ya hay mucho, estos días atrás ya hubo problemas. Y nada más. Muchísimas gracias. Gracias. Buenas noches. Hay en la playa de Albán del Río 3 neumáticos, si los podéis retirar. 3 neumáticos. Después, hace 2 meses hablé con el concejal Celso y le dije que en la entrada de mi casa hay unos adoquines que se están hundiendo. 2 meses, te lo dije. Y pasaste por allí el otro día. Ya. Y cada vez se están hundiendo más. Tengo una persona mayor que entra y sale de mi casa y, a ver, eso, la verdad, tienes que arreglarlo. Nós, neste momento, non temos obreros. Empezarán a traballar esta semana. Mañán. Mañán empezan a traballar uns oficiales. E o primeiro que vamos a facer é reparar unhas aceras e adoquins que hai en moitos tramos. Iso é o primeiro que teñen que facer, pero en este momento non temos que facer iso, é máis unha marquesina que un coche tirou ali na barraca, que é o prioritario.
Después también quería hacer otro ruego, a ver si podéis o hablar con la mancomunidad de que los contenedores de basura tienen mucho olor. El viernes a la noche los contenedores al lado del río, de allí de la banda del río, era horrible pasar por allí. Había una peste que no se podía pasar. A ver, no sé, mandar que los limpien cada cierto tiempo o algo así, porque era inaguantable pasar por allí. Una peste horrorosa. Muchas gracias. Os contenedores sin nos baldearon aí 15 días, non hai máis. O que pasa que os dos restaurantes botan aí as cousas e co este calor, pois, claro que cheira, pero ali son to lavadero do bando ao río. Sí, sí. O do lado da banda ao río foron que estiveron moldeando outro día. Bueno, Daniel. Bueno, en primeiro lugar, quería pedir, en frente do Rosa los Vientos, hai unha praza para persoas con mobilidade reducida, que hai un tempo pois xa non está o sinal, entón se pode repoñer o sinal e tamén se pode repintar. Despois tamén, bueno, unha cuestión que me parece igual menor, pero de xustiza, que se lle transmita a Google Maps a denominación que ten o vial de acceso ao centro de saúde, porque aparece como Rúa Estafan Morling cando é Don Juan Veiga. E despois, en terceiro lugar, quería preguntar para o vindeiro pleno pois como vai avanzando ese plan de estudo e que medidas se van a tomar a respecto da Praza de Abastos, que foi un tema que xa debatemos anteriormente. Moi ben, Xos. Eu quería facer un robo, se podías ir a debrozar ali a Curraces, estén entrenando as rapazas as galaicas. Entón, teñen unha maleza ali tremenda. E resulta que dentro, nas salas, fai un calor pero insoportable. Estaba entrenando ali, fatal, se podía facilitar un aire acondicionado, ainda que fora algo portátil, para mellorar un poquinho as instalacións, porque a verdade se vades por ali é que non se respira ali dentro. Ou polo menos se desbroza fora, que podan salir, en la que se entrenan máis ben a noite, que podan salir un poquinho fora, coa fresca, pero que hai unha maleza tremenda ali. Moi ben. Rogo pregunta máis. Aloro? Rogo que pidas, se é posible económicamente, unha auditoría externa urgente do tema de protección de datos. Por último mes. No, por último mes. Ben. Estamos por rematada a sesión. Señora secretaria, señora interventora, permitimos que recollan partidos.